Dos minutos, ¿no? Bueno, pues buenas tardes. Iniciamos esta segunda parte de esta jornada de reflexión en torno a problemática dos espacios culturales en Galicia. Y bueno, pues evidentemente tras las interesantes aportaciones de esta mañana, de las reflexiones, digamos, a panorámica interesante. Un pouco desacougante, ¿no? Da que nos falou Ramón e tamén das aportacións na mesa redonda tanto de Aurelia como de Mónica e Silvia. Pois toca agora, nesta tarde, nesta segunda parte da xornada, de falar de propostas de solucións, ¿no? De falar, digamos, de estrategias de futuro. De posibles saídas nos tempos que estamos a vivir, tempos que non sei se teremos que acabar falando tamén dunha reconversión de espacios e infraestructuras culturais aquí en Galicia e, por suposto, quizáis de unha adaptación a unhas circunstancias moi pouco favorables para a cultura, non? Esta mañán, unha das persoas do público, Santiago Olmo, director do CEGAC, falaba da falta de centralidade da cultura, non? En estes momentos, digamos, da falta de interés do feito cultural. A mí pareceu-me unha das frases realmente que podía definir moitas das cousas que se falaron esta mañán, ¿no? Bueno, para eso, falar destas estrategias de futuro, bueno, invitamos, creo que Antón Patiño, que é unha persoa, bueno, evidentemente de sobra coñecida por todos, unha persoa non só como creador plástico, como unha das almas do colectivo Atlántica, digamos, desa referencia na renovación de artes plásticas na Galicia da contemporaneidade, sino tamén como pensador, como crítico, pero, sobre todo, penso que como Antón é un moi atento espectador e actor aos problemáticas da arte tanto en Galicia como fora de Galicia, ¿no? Antón, bueno, tiene un amplísimo currículum, bueno, realizou moitas exposicións individuais en diferentes galerías e museos de Ámsterdam, Estocolmo, Nova York, París, Burdeos. Ten obra en coleccións de centros tan prestigiosos como o Museo Nacional Centro de Arte Reina Sofía, o CEGAC, o MEIAC, o MACBA. Autor de libros como Xeometría Líquida, Mapa Ingrávido, de poesía titulados Océano e Silencio, Teoría da Risa, e tamén autor de múltiples publicacións sobre Raimundo Patiño,
Uxío Nobre-Neira, Urbano Lugris, una exposición que comisariamos conjuntamente no ano 1997, Lois Pereiro, y entre as últimas aportacións están as publicacións Escritos dun sonámbulo, Libro dos lugares e Manifiesto de la mirada en Forcola Edicións. Bueno, para mí, creo que para o Consello da Cultura Galega, un placer terte aquí, Antón, e estamos seguros que vas a aportarnos moita luz nestas estrategias do futuro cultural deste país, ¿no? Despois, unha vez que Antón remate a súa ponencia, haberá unha mesa redonda, moderada tamén con Antón, na que pues estará a participar Antón Anxo Lorenzo, Luis Irvén e Manuel Vilariño. Bueno, moitas gracias. Esta é a palabra, Antón. Grazas, Rosario. Non sei se escoita ben, sí. Pois, bueno, pois encantado de estar con vos aquí no Consello da Cultura Galega. Eu penso que o Consello da Cultura Galega é un espazo que sempre cumpriu a súa función, en realidad, de sismógrafo, de termómetro, non? Hoxe, no estado de shock no que nos atopamos a escena, o mundo da arte en Galicia, das artes visuais en Galicia, realmente estas xornadas plantexadas con certa urxencia son importantes, son significativas, non? Aquí teño o informe, o pequeno informe que se fixo antes do libro grande no ano 93, cando a posta en marcha o CEGAC. Logo recordo tamén no ano 2000 de estar aquí con algún compañero que estase por aquí, as xornadas que celebraban os 10 anos de museo en Galicia. E agora temos a cara unosa este emblema que é ben expresivo, se ha revirado no medio de dunha chuvia que semella casi unha especie de treboada perfecta, non? Arredor do desmantelamento da infraestructura artística en Galicia. Entón, falaba Rosario Sarmiento de reconversión. Tal vez o que temos que falar é de reinvención dunha infraestructura que, por outro lado, tal como salientaba Manolo Vilariño despois de escoitar as intervencións da mañá, é un mapa inzado, ateigado de referentes, non? Uns máis significativos, máis importantes, outros máis modestos, pero que todos contribuyen a xerar un urdido bastante frágil, pero poderoso polo que ten de extensión ao longo do territorio galego. Eu, nun principio, de primeiras, pensei que, alén da desfeita, podía ser o enunciado máis alá, alén da desfeita, non máis alá desta desfeita onde todo figura esfarelar e desintegrarse diante nosa, como por momentos, a pregunta sería, pode sobrevivir o ecosistema artístico galego? Esa sería un pouco a pregunta que de algún sitio lanzamos despois de ver todas esas novas dramáticas, eses desaxustes, esas disfuncións que efectivamente dun xeito xenérico reflicten a perda de centralidade do eido cultural e artístico. Entón, esa secuencia dramática que ven da situación do Marco de Vigo que leva moitos anos anunciando, digamos, esta deriva, non? Recordo un artigo de Inmata Moro que decía unha nube negra sobre o Marco. Se ha publicado hai 5 ou 6 anos, non? Eu tamén publiquei algún artigo pedindo Vigo precisa o seu Marco, pedindo orzamentos para cando había problemas que a Diputación de Pontevedra con relación ao Museo de Vigo, non? Entón, con relación á situación do Marco, sabemos como máis ou menos todos estáis informados de como foi o proceso. Houbo unha posición moi firme, penso, da escena artística galega de rexitamento desa deriva, desa perda, porque dende a alcaldía o que se viña a decir que non precisaba a dirección, non? Que o Marco de Vigo que non precisaba a figura do director. Unha vez que se pecha o ciclo do director anterior, o que viñan a decir é que eso podía funcionar con unha especie de piloto automático institucional sen dirección, non? A resposta foi firme, e penso que houve unha solidaridade grande do sector, e a prova está que
A plataforma cívica Marco Asinón está formada a partir do rexeitamento de 18 dos 20 artistas invitados a unha mostra nunha situación anómalas. Non? Recibimos unha invitación para unha mostra individual con catálogo que sería como unha programación durante varios anos deste espazo sen dirección. O sea, que era unha, por esa razón, non pudemos aceptar aquela oferta e a partir desas loitas anteriores, da posición tamén moi firme da Asociación de Amigos do Marco, pois conseguiuse tal vez frear esa deriva pensando no factor nesa pequena xanela de esperanza que se abre agora coa convocatoria de cara a escoller a dirección do centro, non? Entón, aí eu penso que houve unha certa victoria por parte do sector e que amosa tamén que o posicionamento colectivo e o poder que ten o noso mundo, cando estamos xuntos, pode ter unha incidencia, digamos, un peso, podemos decir, político, un peso social, non? O que non quere decir que non haxa tamén aspectos criticables, digamos, dende o espazo da arte contemporánea, pola maña falábase dos atrancos de comunicación, non? Penso que eso sí que é unha asignatura pendiente a de establecer que a sociedade unha relación doutro xeito, e para eso precisamos, efectivamente, esta infraestructura que hoxendía parece posta en cuestión, non? As novas alarmistas con relación ao Marco súmanse ese shock tamén que produce o MACUF, o MAC na Coruña, pois representou aos poucos un proxecto que foi medrando en consistencia, medrando en sustancia e cubrindo determinados baleiros e cunhas políticas bastante eficaces tamén. Aí, nese sentido, sí que quero recordar tamén a Luis Caruncho, porque ás veces falamos de infraestructuras e de espazos e de como se xurdiran sin ningún tipo de apoio ou de concepto previo, non? E o amor, o agarimo que desenvolveu sempre con relación ás artes visuais este pintor e animador cultural, pois fixo que aos poucos houbera unha transformación positiva do que era a Bienal de Fenosa, logo dai saí o MACUF, como a concepción xa estable, logo veñen obradoiros, ata chegar á realidade que agora desapareceu de súpeto, que é esa, non, do MAC. Non? Entón, por exemplo, por pensar en aspectos positivos, tal como salientaba Rosario, posibles saídas a esa situación, pois no caso do Marco, evidentemente, agora aparece un factor novo aí, que imos ver as expectativas que pode xerar, sobre todo se hai autonomía, porque claro, o que vemos na cidade de Vigo é unha dinámica populista, nese sentido, José Manuel Costa, o gran crítico musical e crítico de artes plásticas, que morreu hai pouco, fixe un diagnóstico tremendo, casi como un artigo de Novo Periodismo onde define o que está acontecendo en Vigo como unha situación casi esperpéntica, non? Onde a deriva populista realmente vai barrendo e a sociedade espectáculo consúmase casi cara a un mundo kitsch difícil de imaginar hai pouco tempo, non? En Vigo abrese esa esperanza de que si realmente a dirección do Marco ten autonomía e posibilidad de facer o seu labor. E no caso do MAC, que para mí serían dous casos moi importantes, dous grandes referentes da arte contemporánea en Galicia, no caso do MAC figura dende fora, e supoño que despois no debate Anxo Lorenzo falará algo disto, supoño, porque na prensa xa saiu a posibilidade dunha transición fundación pública, unha fundación entre distintas soportes, digamos, públicos, ou ben
a figura dun consorcio, un consorcio estable, ¿no? Un consorcio non de carácter efémero, sino un consorcio que teña un carácter máis estable. Dese xeito, esas pezas da colección e, sobre todo, esa vitalidade cultural que desenvolvía na área da Coruña, pois seguiría manténdose, ¿no? De algún xeito hai, pois, Deputación, Concello, Ministerio de Cultura, Xunta, non sei, eses serían os asientes que terían que intervir con carácter de urxencia para evitar ese baleiro que de algún xeito incrementaría ese desacougo, ese estado de desacougo que estamos a falar, que está relacionado evidentemente ca crise, con cambios de paradigma, ca variación nas empresas da responsabilidade social corporativa que deriva cara a outras manifestación de solidaridade, e parece como que desprazan o oído cultural artístico cara a ningures, non? Entón, esa situación de abraio é moi forte. Tamén, o que constatamos aquí con esta perda de poder económico de Galicia con relación a Fenosa, sin entrar moito nesas, o que en última instancia vai a definir unha perda de poder simbólico, de poder cultural, o imaginario colectivo, o imaginario dun pobo está moi vinculado a eses factores de desenvolvemento económico e cultural, non? Entón, unha vez que fallan aí as cousas nese entrelazamento, nese urdido, aparecen estas disfuncións, non? Por eso compre exixir as administracións, e no caso da Coruña, no MAC, tomen partido axiña de cara a reverter esa situación, que por outro lado eu entendo que non ten por que ser complicada, non? E sobre todo porque xa dende o punto de vista da colección e da empresa, da nova empresa, digamos, que cambiou agora o nome de Gas Natural a Naturgi, non? Naturgi, pois hai unha vontade de un certo diálogo, supoño que haberán uns prazos e tal, e realmente non estamos falando de cuartos, porque se unha cousa quedou claro hoxe pola mañá nas intervencións moi lúcidas e moi cheiñas de estatísticas e o aporte da cultura galega ao PIB e o investimento tan baixos nos orzamentos que hai, non? Hai esas cifras que anunciou pola mañá, vamos, que describiu pola mañá Ramón Rozas, son ben expresivas de que non é unha cuestión económica, é unha cuestión de tipo político, non? Entón, se nos imos fora do mundo da arte e pensamos no escenario de privatizacións, a privatización da cultura sería case a consecuencia lóxica dun mundo onde as asimetrías e as desigualdades sociais son crecentes e casi poderíamos decir que programáticas, non? Entón, aí compre que a arte contemporánea, a arte, forme unha amálgama poderosa coa cultura e co ensino, coa educación, non? Entón, por que falo así de arte e cultura? Porque, por exemplo, no noso país vemos como Galicia, vamos, sempre pensei que tiña que dar como un pouco salto dende o século XIX ao século XX ou XXI, non? No sentido de que o imaginario noso está moi relacionado coa épica literaria, non? Pero unha épica literaria casi de bardos do XIX, non? Entón, eso, por suposto, que non, o sistema literario galego é moito máis amplio que eso, pero é como se quedara no subconsciente colectivo ese peso do literario, tal vez pola necesidade que temos de defender a nosa lingua, non? E, en cambio, a teoría de imaxe, a cultura visual, a cultura contemporánea, é como se tuviéramos que dar un esforzo para facer un esforzo grande para colectivamente avanzar cara ao mundo da civilización, da imaxe, ao mundo da modernidade, non? Isto é rechamante tendo en conta que dous dos grandes líderes do galeguismo foron Castelao e Luis Seoane. Castelao, de acordo que poda haber aí posicionamentos máis refractarios con relación á vanguarda, pero o caso de Luis Seoane é un home que, como Vicente Risco, en ese momento incorporou toda a vanguarda a Galicia, non?
Entón, que sucede con relación, como vexo eu, así bastamente en xeral dos centros de arte que tenían que potenciar aínda máis o espazo dos obradoiros de nenos, do equipo didáctico, da pedagogía, dos cursos, do debate, das publicacións, dos ensaios. Todo eso é central porque a xente, senón o público en xeral, mesmo interesado pola cultura, non ten claves ou non ter coñecemento das vanguardas históricas, por exemplo, dificilmente pode entender ou non mostrar, digamos, unha certa perplexidade fronte a propostas innovadoras da arte máis actual, non? Entón, aí compre evitar eses saltos e pensar que temos que avanzar colectivamente, non pensar só no noso grupo de amigos, no noso entorno, senón pensar na cultura en ese sentido democrático, sobre todo neste momento onde vemos claramente como o modelo da cultura vinculado á liberdade, ao pensamento, fica de algún xeito anestesiado, non? Todo queda como nas mans do mercado, o mercado tamén ten que dirimir estas cuestións alrededor dos valores culturais, non? Durante anos non foi así, durante décadas, eu recordo, pois eso, na década dos 70, nos 80, e tamén podemos asesear como nun certo xeito importamos un modelo cultural que viña de Francia, de André Malraux, de Jacques Lange, o sea, ese modelo onde a cultura é central para unha sociedade, para configurar o Estado de Dereito e para configurar unha sociedade moderna onde o acceso á cultura e á educación pertence a todos, non? Eu penso nese sentido que cando se fala tanto e con razón de sanidade, de ensino, nos temos que falar de dereitos culturais e de dereitos de acceso de todo o mundo á cultura. E no eido contemporáneo, máis, porque ademais vemos que gran parte da incerteza, das respostas equivocadas á complexidade do mundo actual, ese mundo líquido que falaba Bauman, ou esa desaparición do espazo público, do espazo político que profetizou Baudrillard, pois evidentemente alguén que está receptivo a eses discursos ou que ten unha oportunidade de ver experiencias que poñen en cuestión as ideas dominantes, pois ten como antídoto, ten un certo antídoto, vamos, ten unha posibilidade de defensa, digamos, non? Como podemos recuperar esa vitalidade dos espazos artísticos en Galicia, non? Non é tanto xa de crear novos espazos, sino de darlle un impulso mesmo entre nós, non? De contagiarnos dun certo do factor esperanza, non? Iso que decía Ernest Bloch na Utopía, ese factor esperanza, non? Que durante moitas décadas foi decisivo, non? Se agora botamos a vista atrás, realmente a escena dos anos 60, 70, 80 era unha escena, en canto a infraestructura do que nos convoca, xa aquí de espazos de arte, moi limitada. Houve que inventar espazos, que eu penso que agora tamén. Agora correspondería a reinvención deses espazos, sobre todo unha profesionalidade grande no sentido de que cada un no campo que lle corresponde faga esa militancia, digamos, a favor da cultura e da arte e polo que representa, socialmente, porque é evidente que cultura e arte son elementos simbólicos de cohesión social. O individualismo, ese virus inoculado no corpo social hoxe, vai diminuindo ese potencial comunitario de cooperativa, de apoio mutuo, non? Silvia esta mañá tamén falaba deso. Eu penso que é central. É central de o ensino, non? Hai que frenar a involución democrática e isto, o eido noso, non é máis que un fractal, digamos, desa regresión brutal que estamos vivindo, non? Con relación aos espazos, eu sí que faría como se fixo pola mañá, moi polo miúdo, o reconto, casi xeográfico, non? De feito, fixemos a descoberta, por exemplo, en Lugo non sabía que había tantos espazos dedicados ás artes na cidade de Lugo, non? Pensaría tamén en vilas, non? Que unha cousa que tal vez hoxe non se mencionou pola mañá, como este verán mesmo, pois en Cambados piden ver Pazo Torrado, pois unhas actividades ali, e o que é un esbozo dunha programación que a unha escala de vila interesante, non? Penso que esa aportación de propostas modestas, mesmo que podemos facer nós, porque é outra cousa tamén
que eso, claro, as veces que temos que pedir, exigir ás institucións, pero tamén nos, na medida das nosas posibilidades, tamén podemos contribuir ao desenvolvemento da difusión da arte contemporánea. Por exemplo, estudos abertos, non hai nada máis sinxelo, bueno, representa tal vez un pequeno esforzo para os artistas afeitos a estar na soledade do taller, pero esa rede de obradoiros intercomunicados onde a xente pode entrar aí un día, tal, pois eso, esa política de portas abertas, que de algún xeito teñen que facer as institucións, pero claro, a xente non é consciente de que hai un museo gratis, o sea, non reparan nese, o sea, hai que facer así continuamente ese exercicio de comunicación. Para mí a comunicación é clave, neste ido e noutros, pero penso que aquí nos temos que comunicar mellor, non? Entón, toda esa arañeira de espazos que agora empezamos aquí, de a Torrente, Granel, eu que sei, hai un urdido tremendo. Que sucede? Tamén é certo. Os orzamentos son raquíticos. O esmorecer dos presupostos nos é gravísimo. Reflite case como un deixar caer a cultura, ¿no? E arte. Entón, eso sí que hai que rachar. Que decir, teríamos que ser moi exigentes no tema do MAC de cara a conseguir esa fundación ou consorcio estável. E con relación aos museos, o que non pode ser é que nos aportemos os recursos colectivos como se queredes, xa como pequeno lobby, non? Porque penso que sí que teríamos que ter tamén unha resposta solidaria colectiva, como teñen outros sectores, como pode ter o sector do tornillo ou das rodas de accesorias do coche da Citroën. Hai que pelesear, digamos, polo que corresponde, non? Temos que pedir para os museos uns presupostos dignos. O equipamento humano, que pola maña tamén falábase da situación de precariedade, teñen que ter os mellores profesionais, hai que loitar contra a burocratización, a sociedade administrada ao contrario da liberdade, tal como decían Adorno e Horkheimer. Entón, hai que xerar un estado de opinión alternativo á lógica, digamos, económica, que sería a única que en última instancia define as nosas coordenadas vitais, e aí sí que temos que ter moi claro o sentido político, digamos, da nosa actividade. A arte é un feito social, e esa dimensión social, ese retorno, digamos, que dende a soedade do gabinete do escritor, do poeta, do científico, é un retorno cara á sociedade, e desde logo a sociedade ten que tamén recompensar esos esforzos. Non pode ser, por exemplo, que uns premios artísticos non teñan recompensa económica. Eso non é de recibo. Quer decir, non pasa en Inglaterra, non pasa en Madrid, non pasa en Barcelona, non pasa en Ningures. Non? Quer decir, porque se ti asignas 0 euros de recompensa ao premio que levou, por exemplo, Berta Cácamo, pois non é como unha sanción, eu que sei, pois absurda, no contexto precisamente dese economicismo de primado. Non é, como podes imaginar, non é cuestión económica, senón de valoración simbólica. Ese premio deixa, parece como que se está otorgando un premio simbólico, pero como para un sector social que non precisa, non sei, vivir realmente. Non? O imaginario simbólico e o espazo económico, tal como dices, están relacionados, é a perda de peso económico dunha comunidade, ten ipso facto, digamos, esa correlación. Tamén hemos dito que en Estados Unidos, pois, que a valoración de determinados artistas, ou en China, pois, lóxicamente, ese refrendo económico dun país potente, pois, contribuye a potenciar esa paisaxe, digamos, cultural, non? O CEGAC é unha institución central. A verdad é que e que o labor do CEGAC ao longo de todos estes anos, que a secuencia de artistas que internacionais, artistas nosos, enorme. Quer dizer, se agora tivéramos que facer, entre todos nós, un listado das exposicións memorábeis que recordáis, quedaríamos, vamos, moi, sería como unha inxección de autoestima ou de optimismo, se queredes. Non? Por aquí pasaron algúns dos mellores artistas. E houve exposicións magníficas. Pois,
Anthony Gorley, Rebecca Horn, Darío Villalba, Tono Carbajo, Eva Loz, Laseiro, Seane, Datas, Poltansky, que también fue un espacio paralelo. Bueno, son Adolfo Schlosser, Ernesto Neto, Vito Acconci. Es decir, igual que ahora podemos hacer esta ladaíña, podríamos estar el resto de la tarde dando nombres de exposiciones potentísimas. De autores como Novoa, de autores galegos, efectivamente faltan algunos nombres. Hubo, yo que sé, ahora por ejemplo, Grandío, parece que no me expresó nada, pero sí que hubo una muestra Grandío en el Museo do Povo Galego. Entonces, muy interesante, o Lugris, que hiciéramos con Rosario Sarmiento Maiseu, fue un auditorio de Galicia. Igual que la muestra dedicada a mi gurmán Raimundo, ¿no? Entonces, ¿qué sucede? Que cuando eso funciona, todo, eso es un ecosistema vivo, orgánico, como tiene que ser. Es decir, que cada uno cumple a su función. El problema es cuando falla por arriba, por abajo, por la esquina, por el norte, por el sur, por el este, porque hay una incompatibilidad do tardo capitalismo con las prácticas artísticas y culturales, ¿no? Porque en último extremo hay una incompatibilidad con la vida humana no planeta, ¿no? Entonces, es un tema que tiene que ver con la biodiversidad, y la cultura no más que un espacio importante, porque para nosotros es muy decisivo, pero de esa situación, ¿no? Y con relación al marco, sí que hubo también exposiciones. Pues, recuerdo también una charla de exposiciones significativas, ainda que centradas en exposiciones de tese, exposiciones, digamos, colectivas, ¿no? Que tal vez más, a veces eso produce como una cierta monotonía, ¿no? Porque una colectiva de artistas franceses, austríacos, recuerdas algún trabajo de interés, pero no tenga la misma fuerza. Yo tampoco nunca entendí bien por qué. Esa posiblemente era por una complementariedad para no competir. No aspecto también de espacios nuevos y a una escala distinta y con un proyecto transversal. En Santiago, indudablemente, tenemos el trabajo de David Barro y del equipo de David Barro en Didac, ¿no? En Pontevedra, falábase por la mañana de la Fundación RAC, ¿no? De Carlos Rosón. Y pienso ahora también de primeras en ese trabajo que están comenzando a hacer de ahí un tiempo Nemonón, espacio Nemonón, también alternativo, con una búsqueda ahí de esculcas sensoriales alrededor de diferentes aspectos de la cultura. Y son interesantes, igual que esa mezcla de aquí en Santiago con diseño, arte, exposiciones, ¿cómo se puede decir? Bastante sorprendentes y heterogéneas, digamos, ¿no? Otros espacios, como puede ser la Ciudad de Cultura, a mí escápanseme un poco porque es como si tuviera un hándicap de partida, ¿no? Ahí no tenemos el activo de un gran edificio como no CEGAC, ¿no? Tenemos un edificio complejo, limitado. Si nace como réplica al Museo de Bilbao, yo vengo de ver la muestra de Giacometti, y lo que tenemos ahí, como sabéis todos, unos espacios estupendos en el interior. No se precisa improvisar unos espacios expositivos dentro de la arquitectura, porque la propia arquitectura está pensada para una doble función, si queréis, ¿no? Respostar a fotosenia o a imagen, además, es do espectacular, digamos, do que amosa o ser exterior de un sitio muy, muy exuberante, ¿no? Y muy sorprendente, con originalidad. Pero luego, por dentro, tenemos unos espacios y una política museística de altura y con exposiciones muy buenas. Además de tener o intangible simbólico de marca, y lógicamente aquí no existe, ¿no? Entonces, parece difícil los esfuerzos económicos que se fagan ahí, que pueden tener secada para algunos proyectos, pero a mí parece muy difícil porque siempre hay que loitar contra una arquitectura un poco egocéntrica, ¿no? Y como si la arquitectura, en el caso de Gallas, estuviera a celebrarse a sí mismo en cada recuncho, ¿no?
pero como si expulsara ou non tivera en conta os contidos, non? Non hai receitas máxicas, evidentemente, non hai receitas para sair desta crise provocada por factores distintos, pero que conversen. Temos unha infraestructura que é bastante potente, e temos eses alicerces simbólicos alrededor deses espazos de referencia. Para min sería eso CEGAC, Marco, MAC, por eso compre recuperar na Coruña. E logo, a necesidade de potenciar o concepto de cidade creativa, ten que incidir o museo na cidade, vitalizar todo ese espazo de novas tendencias, de deseño, de novos profesionais, hai que fixar, digamos, a mocedade ao concepto de cidade creativa con proximidade. Non se precisa, ou podes viaxear polo mundo adiante, pero non tes necesariamente que sair fora, porque podes ter nunha cidade a escala humana todos os referentes de, digamos, desa complementariedade activa entre todos eses factores, non? Hai déficit de comunicación, pola mañá tamén falouse algo, ainda que pouco, porque botaba en falta nos suplementos culturais, na prensa. Que sucede? A prensa tamén está, porque cada sector está a sofrir a treboada perfecta arriba das súas cabezas, non? Entón, pero a prensa e os suplementos tiveron importancia. O ensayo, tan difícil oído do ensayo en Galicia, agora, por exemplo, hai unha boa nova que esa iniciativa do CEGAC, máis Galaxia en coedición, unha convocatoria que se fixou agora por vez primeira e que, bueno, aos poucos, pois representa un pequeno aporte a que alguén no ido teórico desenvolva, teña unha pequena axuda para desenvolver ese tempo que precisa de traballo alrededor de algunhas. Entón, todos estes espazos alternativos aos grandes núcleos de referencia, xunto a pequena escala e o que pode xerar a sociedade civil, porque podemos pensar en cousas que se cadra nunha planificación casi espontánea, e igual que nun momento hai a xente, digamos, hai un repregamento cara a un certo pesimismo, pois podemos pasar ao contrario, porque todos esos fenómenos son contagiosos, non? Evidentemente está sobrevoando a crise como o marxe de planificacións e o marxe de desechos está unha situación. Pero sí que compre loitar contra o minifundismo cultural, que cada quen faga dentro da súa institución ou faga o seu labor, pero que todo reverta non tanto nunha declaración retórica de traballo en rede, senón que ese espazo que un ocupa e outro ocupa, esa dinámica pode axudar a, como nunha lógica de apoio mutuo, a comunidade, non? O coleccionismo, non sei se pola mañá se falou algo, pero tamén é moi importante aí como se pode incidir na figura do coleccionista en ese ecosistema que teña claramente ese papel, non? Tan decisivo, non? As galerías, a estatística era arrepiante tamén, non? Agadic. Saiu as siglas de Agadic. O sea que estaríamos a falar do novo cinema e dunha política que falabas a mañá as veces de como de da industria, non só da industria, porque as características, polo que eu sei, que eu tampouco controlo moito así, tamén chegaron a guionistas, a directores, a xente que está traballando en proxectos creativos, non? Entón, se existe ese referente de industrias culturais potenciadas dende a institución, por que non pensar que como as becas era o MAC o que estaba aportando as becas esas ás residencias, falaba Mónica da residencia, pois as becas, pois antes sempre hubo algunha axuda a través de becas, alguna, sobre tanto do Ministerio de Cultura Español, como daqui eran becas moi modestas, é certo, pero algunha das obras que está nas colexións públicas do museo procedían desa compensación pola beca recibida polos artistas novos, non?
Desde logo, non é, sería lógico pensar nun deseño de algo semellante ao Agadic aplicado ao oído das artes visuais. Entón, claro, a política pode ter unha... pode ser unha axuda ou pode ser algo terrible. ¿No? Eso estamos vendo, ¿no? A política é eso. Esa diferencia entre unha boa política, un bo político, que non teria por que notarse moito, ¿no? Porque o que estamos vendo aquí, como iso que dicían da saúde, ¿no? A saúde e o silencio dos órganos, ¿no? No sé, aquí o que estamos vendo que algúns órganos non funcionan, ¿no? O sea, que é un ambiente pouco saudável, ¿no? A situación de... Entón, unha incidencia política groseira, zafia, evidentemente descompón calquer... Porque o escenario artístico que se precisa é sensibilidade. Sensibilidade, tempo, devagar, que as cousas e os proxectos tomen o seu pouso, e non sempre coincide cos ca furia, digamos, das liortas electorais, co lexítimo, por outro lado, de limitación do campo de xogo entre os contendientes ideolóxicos. ¿No? A cultura, a educación en sí, ¿no? Tería que estar por riba, lóxicamente, desas liortas, desas pequenas liortas, pero que son constantes, ¿no? Porque se non facemos... E a prova, por exemplo, se votamos a vista atrás con relación á creación do marco, que foi unha proposta que lle fixéramos un grupo de artistas en Vigo na etapa de Carlos Príncipe, vemos que era o momento casi último, o momento derradeiro de Príncipe na súa vida política, e logo ven o PP, de seguido, vamos, de seguido non, os seguintes anos xa correspondelle ao BNG, e todos apoyaron aquilo porque que é un investimento moi forte para a cidade, ¿no? E logo tamén solicitouse, vamos, houve apoio europeo para un proxecto que se consideraba de cohesión importante, ¿no? Nos aquí estamos falando de cohesión social, cultura, do imaginario colectivo, estamos falando dos creadores de imaxes, estamos falando dos espazos que son lugares de acougo do imaginario colectivo. E todo iso está contribuindo a un ben común e a construcción dunha sociedade. Por iso, compre lanzar un SOS, pero con firmeza, e eu nunha xornada non dá tempo, evidentemente, a deseñar proxecto e tal, pero sí que é moi importante por parte do Consello esta xornada, como que pon un termómetro e ve, así ao longe, alguna pequena saída, nun momento onde o único que recibimos todos estes anos foron lavazadas. Cando se fala da desfeita das caixas, pois compre ler o artigo de hai dous días de Quintáxeo Ane, o gran economista galego, que era o último presidente da CECA, e explica o que pasou aí. ¿No? Un artigo de dúas, tres páxinas, onde di moi claramente o que pasou aí. Un deseño clarísimo, da voracidade, digamos, económica para desfacer a banca pública que tiñamos, que era esa. Todo o retorno das caixas contribuía a fins sociais. E iso era un nicho de mercado potentísimo. E lo explica con certa elegancia, non dá nomes, fala do Banco de España tamén, dos partidos políticos que entraron aí, e fala das amnistías económicas aos partidos. E temos outro trasvasamento de cuartos, digamos, da xente cara... Él fala con moita claridade nesa entrevista, ¿no? Entón, de súpeto, nesta doctrina tamén do shock, temos que entender un día que desapareceron algo que formaba parte, digamos, das certezas como a Catedral de Santiago, vamos, o sea, que ser desas cousas que tes aí casi como esculturas, ¿no? Pois ese paternalismo, esas figuras de protección económica e de todo tipo, que abranguían de festas, a xente bella, todo tipo de manifestacións culturais, eso de súpeto desaparece por influencia de, pues eso, de unha globalización ou dun capitalismo impetuoso, como di Manolo Rivas. ¿No? Entón, aí temos estes espazos que deseñaba pola mañá Rozas, ¿no?
do espazo público institucional, o espazo privado e o que chamaba acción colectiva, non? Simpatizo con esa idea. Pediría nesa reinvención pediría pues eso chuvia de ideas, non? E aí un traballo pues o traballo como o traballo dos artistas que normalmente é un traballo calado ao longo do tempo e que de cando en vez pues hai unha exposición, unha exhibición pública. Pero o certo que importante e o traballo calado. Logo, outra cosa moi importante é o mantemento, non? Como se pode ser unha institución e deixala logo sin presuposto? Como se pode facer unha proposta como a da Illa das Esculturas, pero logo non hai un patacón para limpeza ali e tal? O mantemento, se si algún... Pois iso que está pasando, o que pasa na arte, cando pasa cando, con un edificio público que vemos que si se rompe un anaquiño, xa non hai... Porque non hai nin tasquera unha partida aí de mantemento, non? Esa actitude de protección, non? De, que pola mañá tamén se falaba, non? De oído museolóxico, non? Porque casi unha das funcións de protección de se teñen unhas obras de determinados artistas, pois esos aí están nun espazo de seguro, non? Como dicía Aurelia pola mañá, non? O risco de burocratización é enorme, non? Enorme. Falamos de inxerencia política pode ser como unha man casi salvaxe, non? A burocratización e a definición, digamos, da falta de imaginación dunha sociedade, non? E a principal ameaza para a liberdade. Ese rizoma, digamos, do burocrático avanza case cara unha esclerose, non? Entón xa realmente aí non nace nada, non é imposible desenvolver nada, non? Por eso hai que pedir que os museos, os espazos de arte contemporáneo teñan unha ameirande autonomía de xestión. Por suposto que si pertencen a un espazo público teñen que ter lógicamente un encaixe no organigrama, digamos, estatal, non? Pero teñen que gozar da meirande autonomía de xestión, tal como teñen, por exemplo, o Reina Sofía en Madrid. As cifras, falabase de 89.000, casi 90.000 visitantes o ano no marco, cando, pues esas cifras son moi boas e poden mellorar, por suposto, claro. Pode mellorar en base a esa comunicación tan necesaria, non? Pero o central sería eso, pedir apoios económicos ás institucións para que poidan facer un traballo exemplar, non? Logo, cuestións como o Culturgal que miramos outro día en Pontevedra, esa vitalidade, pois eso, vemos que cada ano é como unha planta que ti vas regando, vas botando de auga, e vai medrando, non? Con todos os defectos. Aí tamén hai un espazo dedicado a arte e hai unha visibilidade, digamos, do... 40 millóns de euros representaba as caixas, anotei da interesante charla de Ramón pola mañá. 40 millóns de euros que desapareceron. Con relación ao... Cando se fala de si Galicia precisa un museo estable con a colección. Bueno, non é que precise, que Galicia polo Estatuto de Autonomía, o Fondo Cultural, que eu agora non sei de memoria, porque non son moi aficionado a estas cousas, pero sí que é preciso que alguén que lle gusten esos temas se meta máis a fondo, pois o propio Isaac Díaz Pardo sempre teimou con este asunto, non? Precisa dun espazo onde estean, efectivamente, a marxe xa das propostas que poden facer os centros, un espazo... Claro, cando se falaba, non sei, alguén a mañá da Cidade de Cultura, o problema da Cidade de Cultura é que non ten espazo. A Cidade de Cultura é como un mastodonte, pero realmente, logo, a hora da verdade, non hai espazos. Non? Que é un dos problemas, porque o Gallá fose un proxecto arquitectónico maravilloso, eu estaría encantado desa posibilidade, non? Entón, ese fondo cultural ten que
os poucos ten que formar parte, onde esas coleccións, o legado de Isaac Díaz Pardo, que aí temos outra, tamén outra, nese escenario del oito, si queremos poñernos así tamén cas, co fúnebre, non? Coa faciana fúnebre, pois esa mágoa, non? Por ver tamén como as derivas non só son, neste caso, Sargadelos representou sempre como un referente simbólico, non? E vemos tamén como esmorece, como non sabemos ben exactamente que pasa, as dificultades que hai. Con relación ás caixas, xuntanse, hai a fusión das dúas caixas, aquí está Rosario, que traballou moito neso, e logo, que pode pasar agora cos novos donos, digamos, que a Fundación a Banca, si retoman ese... Pues, habería, tal vez, que se xirde un retorno tamén no noso oído. Houben outras empresas potentes de Galicia que tamén diz, bueno, como é posible que non haxe aí unha... Son empresas globais de algún xeito, deslocalizadas, polo tanto, e non teñen ese vínculo de proximidade, non? E, bueno, eu realmente non sei, podría falar máis, pero tal vez con esa mensaxe dun ecosistema vivo, sustentado nun centro de arte na Coruña, Santiago, Vigo, e logo algo importante, sí que isto sí que está ben que non, que tamén surdigo algo pola maña, pero que ese espazo artístico galego-lusitano, e aquí hai xente que coñece mellor que a min esa veciñanza, digamos, sería algo tamén como un objetivo significativo, non? Como se pode potenciar esa realidade que vai da Fundación Serralves, doutras vilas, doutras propostas, doutros eventos que hai no norte de Portugal, e como pode establecerse aí un fluxo con relación as artes visuais en Galicia, entre todos axudar a superar a precariedade cultural que estamos a vivir, e eles alá tamén, seguro que tamén, non? E, bueno, e pola miña parte, de momento, máis nada. Moitas gracias. Non sei como está deseñado isto, si ven a mesa redonda xa agora ou hai un coloquio. Como? Oh. Ah, bueno, pois perfecto. Si alguén quere alguna cuestión, quere plantear alguna cuestión, sí. Ángel, non? Hola. Mira, falando disto que dixeches ao final, de que alguén tiña que solicitar de a banca, por exemplo, sí, o compromiso para continuar ca función que desempeñou antes respecto das artes. Non? Quén teria que facer eso? Alguén, por quén é alguén? Quén teria que facer eso? Eso por un lado. E tiña outra pregunta de antes, que era cando dicías que se acadou un relativo éxito na loita respecto do marco despois de que se manifestara, bueno, un éxito que sería atribuible a opinión pública ou, digamos, a esfera civil a través de marco así non. Pero eu pregunto, pero aí non piden galego, non piden inglés. Digo eu que están tres membros do Concello de Vigo para definir quen ten que ser o próximo director, non? E eu pregunto a mí mesmo, estando xa pregunta a ti, como é posible que ninguén fale do grave problema que supón que non se lle pida que falar galego nin inglés? A mí parece así como algo grave, non? Ou por lo menos, se non é grave, que igual non é, pero que sería polo menos para falar, para pensar, para non poñarse de perfil ao respecto desas cousas. Bueno, de momento eso. Sí, pois mira, con relación á primeira, eu lóxicamente
Eu participo, digamos, do estado, como todo mundo aquí, de shock por la situación, que a verdad é difícil, ¿no? Pero en base un pouco o diseño de pensar en da suxestión, digamos, de pensar en positivo a los plans, lógicamente a banca, que sería o resultado de a venda das dúas caixas xuntas, ¿no? Nunha operación que, bueno, que a que hai, ¿no? A que houve, ¿no? E sí que parece lógico que dende a administración, dende a sociedade, dende os interesados, digamos, pois, pero claro, evidentemente é unha banca privada, ¿no? Quer decir que a diferenza con relación á situación anterior, que o retorno se formaba parte da lógica das caixas, de aforros, que durante décadas cumpriron esa función dun retorno a rendibilidade do rendimento voltaba, digamos, a xente con diferentes aportacións, ¿no? Entón, quen teria que facer esa... Pues, eu penso que é a opinión pública, evidentemente, pero do mesmo xeito que houve unhas negociacións para a venda desas institucións cun patrimonio artístico, por outro lado, importante, un patrimonio inmobiliario significativo, muy potente, ¿no? Entonces, si eso, pues los que hicieron esa, en este caso sería el representante de la Junta de Galicia, tenían que transmitirle, igual que transmitieron, por ejemplo, a su inquedanza, a su preocupación con relación a colección derivada de esa fusión, a la colección que tenía Caixa Nova y más Caixa Galicia, pues hubo, no sé si una declaración... institucional, ¿no? Sí. Poco por vamos a ver. As dúas coleccións están declaradas BIC. A colección que tiña orixen de Caixa Nova é a colección de a Fundación, e a colección que tiña orixen de Caixa Galicia é que a colección da banca. E esa é unha colección absolutamente privada, como é a banca. É dicir, a banca é unha institución privada, é dicir, a fusión das caixas dá lugar a Nova Galicia Banco e o banco sale a venda e o compra o señor Escotet en una subasta por 1.000 millóns de euros. E unha empresa privada. É dicir, outra cousa que digamos, eles sigan un pouco mantendo unha certa política cultural, mantendo unha certa política cultural nos centros de moi baixo nivel, é dicir, non ten nada que ver co que se facía ni desde a Fundación Caixa Nova, ni despois, por suposto, desde a Fundación Caixa Galicia, ¿no? Pero é unha empresa privada. Entón, aí, é dicir, desde o momento que é unha empresa privada e que a colección da banca é privada, é dicir, o dono é dono de poderla vender ou poderla non vender. O feito de ser BIC, o único que fai é un dereito, é dicir, de que a administración pública poida mercala no momento si sale a venda, ¿no? Pero claro, por suposto. Sí. Exactamente. O BIC, o que digamos, o que protexe a globalidade do conxunto da colección, ¿no? Bueno, perdón, era un pouco por alusión. Sí, pues moitas grazas, Rosario, pola matización esa, ¿no? Entón, claro, dende a administración, evidentemente, algo se pode decir, ¿no? Los que... E logo está a opinión pública, están os propios clientes, neste caso, ¿no? Que sería no bello xogo da dialéctica, digamos, da responsabilidade social corporativa, sería ese famoso retorno de imaxe, onde, no caso da banca, pues, falaban eso, da alma da sociedade, ¿no? Non só son números, sino que tamén ten alma, reflite apoiando. Entón, eso que funcionou un tempo do patrocinio, do mecenado, pois eso é o que está agora tamén cambiando moito, ¿no? Que se que teñen como uns intereses económico apurando hasta o extremo último, ¿no? Con relación ao marco, eu pensaba facer como un análise do que foi o proceso marco máis longo, pero pensei logo que podría ser como un pouco como pesado, non? Pero sí que eu, o que quixen expresar antes é que é rechamante o que se conseguiu de a mí parece bastante sorprendente, non? Non sei como conseguimos
recitar todos en bloque, de algún sitio aí, pasouse dunha... Eu participei tamén bastante en debates na prensa con artigos, e o que te atopabas era unha posición por parte da alcaldía de que non precisaba. A resposta era, non, se isto non precisa director. Isto funciona ben así e Vigo aforra uns cuartos. Isto literalmente, isto está na radio, estuve mesmo tamén en programas de radio. E logo, non penso que fose só os artistas recitando esos que non. Aquí, isto vende moi longe. Quer dizer, eu teño aquí, por exemplo, o recorte de Dingo, cosas que eu fixen de... Isto, mira, a data da nube sobre o marco, é o ano 2012. E no ano 2012, cando se había como unha situación un pouco abafante, non? Entón, evidentemente, aí contribuiu a plataforma que se creou no seu momento, moi activa, que fixeron centros de comunicados, pero o detonante ese expresivo, porque eu penso que é unha mensaxe simbólica que se mandou, é de... que a xente non entendía, un grupo de artistas reciben unha oferta nunhas condicións boas e recitan eso porque non poden aceptarlo tal como se plantexa, porque non hai dirección, porque era unha situación anómala, porque de aceptar esa oferta, si somos, aquí hai 18, Mónica Alonso, que por exemplo, Xoan Leo, Bosco Caride, Berta Cácamo, Bari Caramés, Tono Carvajo, Victoria Diel, Almudena Fernández Fariña, Fran Herbello, Dín Matamoro, Chelo Matesanz, o meu nome, Manolo Paz, Pame Pereira, Isaac Pérez Vicente, Manuel Sendón, Rosa Úbeda, e non sei se aquí está Álvaro Negro, porque Álvaro Negro tiña no correo lixo, tiña a invitación, pero non se decatara. Entón, por eso se incorporou logo. Sabía non comezo que eran 16, 17. Bueno, o certo é que esa posición de firmeza durante un ano, porque isto foi moitísimo tempo, para moita xente foi, vamos, para mí personalmente moi desagradable, porque parecíame algo que nacera en Vigo como con moito esforzo, que ven sendo tamén a suma, si queres, de todas esas eses sustratos anteriores, non? Vigo sempre foi unha cidade onde as artes visuais tiveron unha forza pois significativa, non? Sempre houve un coleccionismo, as tertulias, trasfándose a case da época pois da República, onde Vigo tiña pois un peso no oído visual, e logo, pois, nos anos 60, outra volta, nos 70, sempre nun escenario, si queremos, moi raquítico, non? Porque mesmo cando fixemos a Atlántica logo, cara ao ano 80, unha das demandas programáticas daquela sociedade que tínhamos que facer era un museo de arte contemporánea, un centro de arte contemporánea, centro de arte contemporánea para Galicia, non? Era unha das... E logo tamén esa teima que me recorda un pouco a situación de hoxe de buscar espazos que non son inicialmente espazos de arte contemporánea, pero sí que poden, sí que se poden facer cousas, non? Con moi poucos recursos, eso tamén é certo. Porque se agora souberamos os recursos que había ou manifestáramos, digamos, o que había, non había realmente nin cuartos, nin recursos, senón simplemente era como unha sensación da necesidade de facer cousas, non? Entón, que sucede no ano 80? Pois a infraestructura sigue sendo moi... E nos 90, cando nace o CEGAC, e no 2000, e 5 anos despois, cando se empeza a falar do proxecto Marco, e tarda iso ata o 2002, non? Entón, houbo eses alicerces culturais de debate, de aficionados, igual que falamos antes de Luis Caruncho, pues teníamos que falar en Vigo a secada de Ángel Hilarri, que se en Pontevedra de outros, en Vitoria, Cayetano Azquerra, hai coleccionistas, hai aficionados que contribuyen a transmitir a esa paixón pola arte, e logo podemos ter a sorte, chegado o caso, de conseguir algo que costa moitos cuartos e con moitísimo esforzo, claro, porque se agora falamos do que representa isto en términos económicos, é moitísimo, tanto CEGA como Marco, como... O sea, non é sinxelo dar a idea, pero a idea podemos darla, claro, pero logo materializar eso precisa músculo político e logo potencialidade económica e un consenso, porque claro, o importante é ese consenso
do que falábamos antes. E agora a situación, evidentemente, precisa dun consenso de que os centros de arte contemporánea precisan cuartos, precisan equipamento, capital humano e sobre todo, liberdade, por lo que teñen que ser entes o máis posible dentro da Meirande, esa sería un pouco a lógica. Pero con relación ao marco, nin atribuyo a ese grupo de artistas o protagonismo, digamos, dos artistas que refugamos eso indirecto. No sentido, non, coño, isto non podemos. Entón, tens que dicir as razóns por las que non podes aceptar eso, pero todos os sitios de 20 é casi un pleno, non? E agora, pues claro, agora hai a posibilidad esa de que non sei exactamente as bases como son, nin algo, pero non sei como as bases, nin como é o proceso, pero a lo menos é posible que siga o espazo dedicado á arte contemporánea reivindicado polos artistas no seu momento, no cerne da cidade, é posible que siga eso aí, non todas esas ameazas de, bueno, esa deriva, unha expresión de Julio Verne, mostras de óptica, bueno, eu non sei, porque eu non, prácticamente non entrei ali desde entón. Desde as exposicións precisamente a de Mulleres do Silencio, Alén do Xénero, e a exposición de Ansel, pareceme que foron as últimas exposicións, que por outro lado marcan unha deriva, vamos, unha deriva, unha pigmentación interesante da proposta expositiva do anterior director, non? Digo, esa, eu simpatizo sinceramente con esa con que nuns espacios de arte en Galicia que os artistas galegos tamén poidan estar presentes, non? Que, como dicían pola mañá, foron escasos, non? Xoane Mantecón, o que pasa que foron como feitas, sí, pero bueno, sí, sí, pero foron moi interesantes e aparte tuvieron moita repercusión, non? O que pasa que sucedeu a expresión de Pedro de Llano Fillo, pois unha expresión de tese significativa con unha proposta pois sin recursos económicos, sin catálogo. Hai algo máis absurdo, máis paradoxal que unha exposición de tese sen catálogo? Pois eso é o que pasou. Vamos, é o que está a pasar, que non hai recursos económicos. Entón, eso non... Temos que manter os centros, pero cun nivel de calidad. E logo, apoyar e fortalecer no ecosistema este vivo todo ese urdido onde temos que colaborar todos. Porque eu penso que pode haber cosas que nin tan siquiera imaginamos. ¿No? Desde logo, unha delas, eso dos obradoiros dos artistas, a ver, esos oficios en A Coruña, en moitos sitios, en Madrid, faise, en Barcelona tamén, parece necesario facer algo deso, ainda que os artistas moitas veces estamos máis tranquilos así, sin ter que, vamos, sin tanta exhibición pública, non, do noso espazo de traballo, non, pero vamos, eso é puntual, claro, é unha... Non sei se hai alguna outra cousa ou... Sí, brevemente, sí. Con ánimo así un tanto polémico. E creo que está ben. Ti falas moi ben de o concepto da sociedade administrada de Adorno e Horkheimer e curiosamente despois citas algo que non creo que teña que a súa posibilidade non a desprecio, pero certamente é un modelo de ese concepto de sociedade administrada no sentido de que completamente un exemplo de arte burocrática é ese concurso que fai o CEGAC de ensayos. Digo porque eu leí un pouco que amigos que estaban tentados de presentarse, de pronto, miraron un texto que, vamos, que era unha historia increíblemente complexa. Lógicamente, hai unha boa vontade de apoyar unha serie de cousas, pero as formas son as que fallan. ¿No? En ese sentido, habría que preguntarse de que, evidentemente, cuando estamos a falar aquí, e cando digo isto, estou me xa remitindo de que este mesmo debate que levamos facendo desde o ano 90. Aí, non? Eu penso que aquel do CEGAC, en Vigo se fixo un sobre artes, espacios para as artes en Vigo, que fixo maravillosamente o alcalde en aquela época príncipe, que el mesmo establecía as conclusións e moderaba todo. Despois, foi os debates sobre o marco, e antes do marco, Timaxo, participamos aquí nun debate do Consello, que, por certo, non se publicou, como non se publicaron os debates sobre o marco,
Entón, eu penso que, evidentemente, non se pode desligar a cultura, que xa sabemos que é unha esfera separada, de o contexto onde se dá. E, precisamente, penso que estamos sempre xogando dentro desa caixinha que é a cultura, sin ter en conta ese outro contexto. E con isto enlazo co do Marco. O do Marco realmente foi basicamente un problema político, nin de museo, nin de nada. Foi a arrogancia de un político que de pronto decide o que dá gana. E pode decidir iso porque outro político do seu mesmo partido, no ano 2000, tendo a oportunidade de facer unhos bons estatutos, un padroado que non fora simplemente de xente que pon diñeiro, non como se entende un padroado, é dicir, equilibrado, representativo, etcétera, etcétera, non o fai. Non o fai. E entón, ora, cando está pasando isto que está pasando no Marco, é dicir, eu penso que solamente ten unha resposta, pero como xa estamos tan habituados a que os políticos digan unha cousa, despois se desdigan, non pasa nada. Isto está facendo o mesmo. Primeiro di que non hai concurso e ora di que hai. E todos nos quedamos tan tranquilos, porque elegimos sempre o mal menor, que se di. Claro, o mal menor é o de sempre. E eu penso que o de sempre sería, o de sempre é que creo que nunca se estableceu un debate para mirar as fallas que houve en todos estes debates que levamos facendo durante certo tempo. E cando alguén pola mañá falaba de autocrítica, que por certo tamén o dicen os políticos, os periodistas, sobre todo, son os dos grupos, estaría ben que non fixéramos autocrítica, que cambiáramos. Chico. Por así decirlo. En vez de facer un debate así, vamos a facer, por que non, un debate sobre as fallas que hubo no, como te dís, o ecosistema galego das artes. Sería interesante. Nos tuvemos unha conversa na Facultade de Belas Artes en Pontevedra, en donde nos xuntamos unha serie de xente intentando facer ou iniciar ese debate, que, de alguna forma, ver por que fallan as cousas. Máis que buscar solucións. Isto de buscar solucións, como decía Ferrosio, é algo sospeitoso, porque sempre se encontran. O importante sería ver en que fallamos, por moito que sea o pasado. E creo que é importante, porque iso o ten feito xente, é dicir, non son políticos. Políticos contan con asesores e con institucións. O deixo aí. Era con ánimo polémico. Muy bien, pero bueno, son ideas muy boas también para o debate, porque penso que agora temos que comenzar xa co debate, o sea que algunha das ideas que expresa Isaac Pervicente agora, pois podemos retomalas aquí, porque xa é a hora do debate, non? Sí. Aquí sí, que pasa que non a topo agora.
Bueno, pois eu fago agora de moderador da mesa. Temos con nos a Luis Irvén, coleccionista, como coleccionista minimalista, porque na biografía aparece así de xeito escueto, ¿no? Moi sobrio. Luis Irvén, coleccionista de arte en Vigo e que moitos de vos conhecedes, ¿no? Manolo Vilariño, que falará a continuación, o fotógrafo da Coruña, tamén amigo de aí moitos anos, ¿no? E Anxo Lorenzo. Como son todos ben conhecidos, a verdade que aforramos esa retórica das presentacións, ¿no? E quedaban tamén, por certo, sin respostar aí cousas, pero bueno, o de Isaac aí que falou tamén, pero seguro que podemos, en que fallamos, había unha serie de interrogantes aí que seguro que podemos incorporar aquí a... Pois, Luis, cando queiras. Bueno, buenas tardes. Bueno, después de haber estado aquí todo el día y oír toda una serie de cosas con respecto al arte que más o menos todos sabemos, los que nos toca de últimos siempre tenemos preparado algo que ya se ha citado antes en muchas ocasiones, ¿no? Entonces yo voy a hacer una estrategia, ¿cómo se llamaba? La mesa estrategia. Voy a hacer una estrategia de presentar, digamos, esta presencia mía aquí como si tuviera una reunión de empresa. O sea, voy a dar un cambio total al contenido que estáis dándole, más artístico y político, y trasladarlo al ámbito de la empresa. Y tratando de hacer una comparación de cómo se elaboran las soluciones dentro de la empresa y dentro del ámbito artístico. Entonces, para eso he hecho una serie de epígrafes donde que van a ser muy escuetos y concretos, ¿no? Quizá le voy a dar una gravedad importante porque considero, visto desde el punto de vista de un coleccionista y que no vivo realmente del sector del arte plástico, pero que sí soy un auténtico militante y me encanta, aunque estoy bastante desencantado últimamente y estoy derivando quizá también mis ideas de coleccionismo hacia otros campos que también los tenía, pero que estaban más abandonados. Entonces, quiero también decir que fui invitado a comer esta tarde con todos los componentes del Consejo y a lo mejor voy a decir alguna cosa que no va a sentar bien a alguien y yo no quisiera perder la amistad con nadie, quede claro, y tampoco quiero que se me interprete mal porque además entiendo que estamos todos dentro del sistema del arte y lo que se trata es de aglutinar. Entonces todos vamos a volver a encontrarnos y todos tenemos que tomar soluciones. Entonces paso a decir. Muchas gracias por la comida, de todas maneras. Lo que está claro es que estamos ante una gran crisis histórica del sistema del arte. El que nos ha hecho retroceder del orden de unos 30 años. O sea, yo, después de mi experiencia larga dentro de este sistema, veo que me encuentro en los años 80 perfectamente representado. Esto es una vergüenza. Entonces, algo se está haciendo mal. Algo se está haciendo mal. Entonces, voy a tratar de decir estos puntos de una manera muy clara y comienzo diciendo que la cultura tiene que estar en manos de profesionales solventes y que todos estos responsables, sin excepción y por obligación, deben ser personas con profesionalidad demostrada e independientes. Desarrollar su trabajo dentro del código de buenas prácticas y con la máxima transparencia. Entre los gestores culturales
y bueno, gestores y agentes culturales que marcan las trayectorias del arte y con los organismos oficiales y públicos por su compromiso de servicio público con la cultura, tiene que existir una fácil accesibilidad al diálogo e intercambio de opiniones para aportar nuevas perspectivas y que puedan ejecutar conjuntamente proyectos de interés para la sociedad. Entendía, antes hablaba Antón, que me parece correcto, que yo creo que hay que generar un ente o un espacio donde se pueda aunar, si es posible, todo el ámbito de las artes plásticas con unas ideas, yo creo que nuevas, porque realmente a nivel político y a nivel de la sociedad no hay forma de entenderse. En Galicia existe una divergencia y una separación tremenda y no hay puntos de unión comunes. Esto yo lo echo de menos, ¿no? Bueno. A su vez, hay que revisar los programas formativos y fomentar con mayor rigor la didáctica desde la infancia y desde las escuelas de arte y diseño en general, para que el alumnado realice trabajos prácticos, visitas y análisis sobre exposiciones y actos en general que tengan que ver con la cultura, además de concurrir a las inauguraciones. Para muchos de ellos será el medio en donde se desenvuelvan en su vida laboral. Y esto también lo quiero hacer extensivo a los gestores artísticos, a los profesores de arte, a los críticos, a los comisarios, a los artistas y a las personas relevantes del sistema del arte, que con su presencia es fundamental en las inauguraciones y es la mejor forma de ayudar y apoyar a los artistas y al sistema del arte, que es lo que pretendemos. Y además es su propio trabajo. Hay que promover el arte y demás valores culturales de la comunidad. Son el patrimonio de nuestra historia para generar y preservar nuestra propia identidad y aumentar nuestra autoestima. Hay que apoyar y fomentar el coleccionismo de proximidad, potenciando el arte que se manifiesta en nuestro entorno, generando de esta manera un mayor interés, una forma de ponerlo en valor y que todos podamos creer en él, consiguiendo de esta forma la mayor difusión de nuestros artistas. Y promover también el coleccionismo privado, investigando, documentando y mostrando sus colecciones, para que el ciudadano compruebe que en nuestra comunidad existe coleccionismo. Se interese por ello y esto promueva a nuevos coleccionistas. A veces esto es contagioso. En Galicia se conocen media docena de coleccionistas, nada más, aunque existe un buen número de personas que poseen una parte importante de obras a las cuales nunca se le ha hecho ningún seguimiento. Ni las instituciones, ni los directores de los distintos museos y centros relacionados con la cultura contemporánea, que son los programadores de los espacios de arte, tienen interés alguno en la divulgación de las colecciones de arte existentes, fundamentalmente las privadas. Voy a ver un poquito, me quedo seco. Los artistas gallegos deben tener presencia con exposiciones de su trabajo en nuestros centros de arte, para que seamos los primeros en reconocer sus obras y a través de este reconocimiento poder exportar de una mejor manera la salida a otros lugares en España y el extranjero, fomentando el intercambio con otros centros para facilitar la difusión y demostrar de esta manera que el arte que se realiza en Galicia es tan internacional como el que se produce en Londres, en París o en Berlín. La universalidad comienza en lo local y es también lo local.
Ante la desaparición total de este sistema del arte, debemos buscar soluciones para el futuro del patrimonio artístico. Hay problemas para mantener el legado artístico, que está en manos de artistas y particulares, tanto en la actualidad como en el destino futuro que se aproxima, existiendo ya algunos casos que necesitan una solución inmediata. Tienen que existir estrategias para que todos los organismos, Xunta, diputaciones y ayuntamientos, se pongan de acuerdo y no se contraprogramen, sino al contrario, que se complementen y se adapten al perfil de cada provincia, ciudad o pueblo o la comunidad en general. Yo había previsto hacer como dos intervenciones, pero veo que todo el mundo hace las intervenciones seguidas. Entonces, no sé si hacerla seguida también, porque la segunda hablaba de la utilidad de estas jornadas, ¿no? Y esta primera intervención terminaba con que también tenemos mucho que hablar, aunque dentro de otros ámbitos, ya quizá en carácter nacional, de la reducción del IVA cultural, de la ley de mecenazgo, y hacer un nuevo análisis crítico de la ciudad de la cultura y repensar nuevamente su utilidad. Entonces, si queréis, yo lo dejo aquí, seguimos y después hago mi segunda intervención o la hago ya ahora directamente, si queréis. Sí, vale. A ver si no acabamos, vale. Bueno, antes decía que no quiero perder amistades y lo sigo manteniendo, entonces lo digo con, lo que voy a decir es con todo el cariño. Vamos a ver, respeto a todos los presentes en esta mesa y en estas jornadas que hemos tenido hoy, ¿no? Pero además de las personas que pertenecen a la Consellería de Cultura, al Consejo de Cultura y a la Academia de Bellas Artes, estos debates debemos abrirlos, y cuando hablo de estos debates quiero decir que en estas mesas debemos abrirlas a personas que no están aquí dentro, ¿no? Para que así podamos percibir qué pasa al otro lado y con ideas críticas y más frescas pueda establecerse un diálogo más real. O sea, hablo esto porque quizá los que estamos en la mesa, yo soy de fuera, pero realmente la mayoría es el Consejo, la Xunta y la propia, incluso la Academia, ¿vale? Entonces, considero que existe en este debate una falta grave de representación del actual tejido cultural gallego, donde se están tratando los espacios culturales del arte en Galicia, cosa tan importante, para hacer una valoración y análisis de la situación actual. Por esto echo de menos a personas tan importantes del ámbito de la cultura, como son Agarledo, Ángel Calvo, Ángel Cerviño, David Barro, Ángel Huete, Miguel Ancho Rodríguez, Almudena Fernández, Iñaki Martínez, Rosalía Pazo, Ruiz de Samaniego, Santi Olmo, Isaac Pérez Vicente, Juan de Nieves, Manuel Segade, Pedro de Llano, Xus Martínez. Que me disculpen los otros muchos que me dejo, pero están ahí. Y no cito para no alargar más este capítulo. Debo decir también que el Concello da Cultura Galega, con una endogamia tan manifiesta. Esto provoca rechazo en la sociedad civil y falta de diversidad en las decisiones por las que se crean las entidades. Referente a estas jornadas, igual que a muchas otras, y ahora mismo hablamos de las jornadas del 92, del 90, que no se hizo la edición, que se hizo nada, quiero hablar que normalmente estas jornadas se acaban tan pronto salgamos por la puerta. No tiene más trascendencia que la de justificar la función de determinados organismos que tienen esta obligación. Se acabó. No hay nada, no salen
mesas de trabajo, ni reuniones, ni nada. Hay que hacer jornadas en donde se creen comisiones de trabajo para que elaboren programas para solucionar problemas concretos y que tengan capacidad de decisiones vinculantes para ponerlas en práctica a través de organismos y empresas con esas competencias. Debemos tomar ejemplo, digo aquí, de cómo se resuelven los asuntos importantes en las empresas. Cada uno lleva su papel allí para exponerla en la mesa y salir de esa reunión con unas directrices para poder afrontar esos problemas. Aquí no salimos con nada. Vamos a ver, y para finalizar, quiero manifestarme, voy a ser muy suave, con la falta de posicionamiento, no lo puedo olvidar, y la pasividad en el conflicto reciente del Museo del Marco de Vigo. También del Consejo de la Cultura en su sección de creación de artes visuales contemporáneas. Así como parte de sus componentes, que considero que son los primeros que con su ejemplo tienen que denunciar y no apoyar con su silencio las malas prácticas, amiguismos, clientelismos e injerencias políticas del sector que ellos mismos deberían estar defendiendo. La Academia de Bellas Artes también tardó en solucionar este problema. O sea, quizá mandó una carta al final dentro del marco a Sinón, hasta cierto punto apoyando, pero de una manera poco visual. Y espero y deseo que el fallo del concurso del puesto de director para el Museo del Marco de Vigo, que se conocerá en breve, no nos complique más las cosas. Y digo muchas gracias y espero que mi aportación pueda servir para algo. Bueno, o turno de Manolo Vilariño. Moitas grazas ao público pola súa asistencia. Apunta Lezama Lima, el hombre tiene la nostalgia de una medida perdida. Non é o caso que me compete hoxe, mas ben diría que todo pensamento comeza na memoria ou cicais nun poema. Aínda así, sinto certa nostalgia do pasado, de cando fai 25 anos, en 1993, nos xuntábamos tomando un plato de caldo e non un plato de diseño, como hoxendía, para discutir o futuro diseñar da arte contemporánea. Naquel momento, como noutros, todavía tiñamos os guías que aquí en Galicia somos tan dados a ter, como naquel momento veu Vicente Todolí, Gloria Moure e outros a asesorarnos, máis tarde, sempre que hai xornadas, ven alguén a guiarnos. Por eso me gusta especialmente esta xornada, porque non temos a naide que nos guía. Eu simplemente estou aquí falando, vou a falar un pouco de non do pasado, senón de ese futuro que para min é o que máis me interesa, ou do presente. Podería decir, e non sería unha pose, que represento máis a comunidade de insectos, paxaros ou as árbores que a propia arte galega. En moitos casos, síntome máis experto, pero penso que sempre un bon momento para que haiba un foro de pensamento, un foro de debate. En este sentido, me parece ben que se faiga isto, moi ben, e buscar solucións adecuadas.
Refiriréisme, por lo tanto, ao presente. Bueno, o que se leva falado todo o día, obviamente non repetirei ese vértigo, eses números apabullantes, ese asombro que me produce saber que efectivamente en Galiza hai unhas estruturas artísticas equiparables, eu digo con coñecemento, ás de Francia e Alemania. E se esas estruturas non funcionan, é culpa nosa. E me vou a referir a eso. Por lo tanto, se me refiro ao presente, refírome ao derrumbamento parcial das estruturas artísticas. Parcial. Porque se non existe unha rede, nin existe caonomía, nin existen ideas, existirán células latentes, pero que están aí, interconectadas ou non. Máis grave que eso, pareceme a petrificación e, que tamén se referiron, burocratización das institucións, non profesionalización. Eso é unha grave carencia que eu noto aquí. Sempre que expuxen en Galicia, notei, non todos os casos, porque hai algúns profesionales extraordinarios, mesmo teño que decir que o montador que traballou comigo fora de España, un montón de países, o levaba, era galego, e o quixo fichar o Ministerio de Asuntos Exteriores, e o quixeron fichar en Lisboa, en Alemania ofreceron de traballo, é dicir, que aquí hai vos profesionales, pero hai unha gran burocratización, porque a raíz do 93, cando se crean todas esas estruturas, acceden aos postos de traballo. Hai unha gran demanda de traballo e, obviamente, todo o mundo quere traballar xente que, unha vez que ten o posto de traballo, se burocratiza e vai a fichar como se se tratara a oficina dun banco. A arte exixe outros compromisos. Exixe, a lo mellor, ter os horarios abertos todo o día. Exixe estar sempre en disposición. Que era algo que todo o mundo que se dedica é así. E logo o terceiro punto que me parece clave é o punto das ideas. Eu creo que un centro pode non ter economía, pero pode ter ideas. E debe ter, sobre todo, pensamento. Isto, dentro do sistema arte galego, que se volveu un pouco tolo, que a idea de sistema espectáculo, moda, cando aquí non tiñamos esas infraestructuras requiren, para empezar, un público que participe delas, un público económicamente poderoso, que hai que saber seducir e que hai que estar interconectado. É dicir, que nosotros si facemos esas grandes exposicións, como podemos decir a exposición Armani no Guggenheim, ou calquera, ou das grandes instalacións que se fan espectaculares por aí adiante, e que necesitan ter un apoio económico, tens que estar encastrado nos poderes económicos da burguesía, da gran burguesía, dos grandes cartos de Galicia, e a xente do arte non está. Por que? Hai que analizarlo. Pero, por exemplo, tendo o capital económico que hai na Coruña, que é equiparable a moitas partes do mundo poderosas, paradóxicamente, naide conectou con eles a nivel económico. Ou mínimamente. Salvo a Fundación María José Jove, que é algo, ademais, moi peculiar e específico. Pero o caso, por exemplo, de Inditex, con que, por razóns que non veñan ao conto, tuve bastante relación, teño relación, e que é un mundo que o deixaron cando, se unha das características da contemporaneidade é a frivolización, nos tiñamos que estar co mundo máis frívolo que Inditex. É así, esa é a realidade. No outro extremo está a espiritualidade, que sempre está na arte, nesa balanza perversa. Aí nos situaríamos máis os que estamos cerca dos paxaros, dos que voan alto e solitario, non?
Bueno, hai un verso de Dante no Purgatorio que sintetiza moito do que sinto. Choveu despois na alta fantasía. Porque a fantasía é un lugar onde chove. Entendo que visto o estado das cousas de todo o día, deberíamos evitar discursos de vitimismo ou desencanto, tanto como a maraña de clientelismo e buen rollismo. Xa sabemos o que funciona ser cool, tipo cool. E ese peculiar empantanamento mental de culpar ao outro. O enemigo era o outro. Non. A situación actual ten moito que ver nalgún sentido co descrédito. Ese descrédito que chaman crisis. Crisis económica, pero máis que eso, eu considero que parte dese cosmos inestable que é o sistema espectáculo arte. Que, para min, en o caso de Galicia, forma parte dese modelo periferia-centro. Nós somos a periferia. E aquí os ventos sempre soplan ao centro. E temos que aspirar a ser centro nun tempo como o actual hipermoderno. O paso calado do tempo, baleiro, conduce sempre a crisis. O agora. Decir agora é facer presente. Quero decir, facer un documento de traballo, un núcleo, un foro, un instituto que aglutine para un tempo futuro, dun pasado no futuro. Sin mitificar, claro está, o pasado. Atomización, disgregación, diseminación, pulverización, inadaptados, de Derrida a Manuel Antonio. Todos son rasgos coñecidos por calqueira persona da arte contemporánea desde o 20, finales do 20, a hoxendía. Podíamos añadir tecnoloxía, exceso, inmaterialidade ou lixeireza como rasgos definitorios do siglo XXI, do novo milenio. O milenio que estamos a vivir sigue no sistema arte, na lógica do espectáculo. En Galicia exixe un modelo diferente ao das grandes exposicións de espectáculo, como xa vimos. Luxo, festa, glamour, convirtíronse en Galicia nun remedo cutre. A descomposición das ideas estéticas, a frivolización, é un camiño que está aí e que, de alguna maneira, temos que compartir. Porque, de alguna maneira tamén, a arte ten deixado de satisfacer as necesidades máis altas do espírito, das que falaba Hegel. Tarde de domingo, o día 9. Volto unha vez máis a mirar o sétimo sello de Bergman, a partida coa morte e a relación que plantexa Bergman, todas as películas, é certo, arte, vida, poder. A través da fiestra, simultaneamente, contemplo unha árbore partida polo vento. Un bello bidueiro. Xovía. Traigo esa imaxen cautiva nun espello a este encontro. E reflexión
sobre a necesidade imperiosa na arte galega dun relato legitimado unitario. Unitario. Relato legitimado unitario, repito. Galicia debe traspasar a liña do afora, a liña oceánica, a liña periférica. Estou me referindo á idea de Leciana de ser barca, de ser centro. Esta reflexión veme pensando nunha reciente lectura que fixen de Ramón Villares sobre Galicia, nación cultural, sobre a identidade cultural galega. Máis a da lingua, esa identidade que se vai estratificando ao longo dos séculos. E que ven a ser a nosa definición, ou debería ser a nosa definición na arte. Estou pensando en exilio, América, África, Angola e Mozambique, pero África, o parentesco con África, ou o eixo de Portugal. Esa acción exterior, e non falo de ter unhos cuantos becarios ou apoiar unhos centros galegos, require unha dirección estratégica da altura, ter unha acción exterior da arte galega. A arte galega non se promociona exteriormente alquilando un centro en Xinebra, como me contaron paradoxicamente a mí no ano 90, a directora do Centro Nacional de Fotografía me dijo: curiosamente, hemos alquilado a unas personas de Galicia este centro para exponer. No, ese non é o camiño. O camiño é unha acción estratégica exterior, ben diseñada. Entendo que ese relato ao que me refería antes, lexítimo unitario, relato lexítimo unitario, repito, debe significar un consenso básico, compartido por todos, acercar sensibilidades, buscar confluencias, evitar pequenos reinos de taifas. A Consellería, o Goberno galego, debe chegar a un compromiso coas artes visuais como símbolo, como marca, como industria. Debe implicarse nunha estrategia de difusión, industria, porque a arte é unha industria, marketing tamén. E por que non un Día das Artes Visuais? E por que non premios das artes visuais con dotación económica? E por que non unha gran exposición de arte contemporáneo itinerante e con catálogo, como se fai noutros países desde este centro, desde esta barca? E por que non concursos públicos, boas prácticas e profesionalización, como contaron varios? Chovía sobre a alta fantasía. Acabou. Bueno, pues Anxo Lorenzo, director xeral de Políticas Culturais da Xunta. Cando queiras, Anxo. Moitas grazas, moi boas tardes a todos e a todas. Eu quero, en primeiro lugar, agradecerlle a esta casa, o Consello de Cultura Galega, a súa sección de creación e artes visuais contemporáneas, o convite para estar aquí, e concretamente os tres coordinadores desta sesión, deste debate, deste encontro, que son pues, Ramón, Sofía e Rosario. E, por suposto, encantado de poder compartir esta mesa coordinada por Antón Patiño, con Manuel Vilariño e con Luis Irvén. Luis Irvén sempre polémico, sempre, en fin, en público e en privado, e o cal é estupendo, ¿no? Porque nestes tempos que corren de corrección máxima, sobre todo no público, no privado, despois depende, é sempre un
para hacer ver unha persoa que, bueno, pues, con corrección, como fai sempre el, pero que, bueno, di certas cousas que ás veces, pues, outros as comentan ou as podemos comentar, ou, en fin, en privado, ¿no? Ben, en calquera caso, bueno, eu son o único representante institucional que está neste encontro. Supoño que por cuestión de espazo, non había espazo para ningún representante institucional máis, en todo caso asumo encantado ese papel, e o que sí, non estive nas sesións, non estive pola mañá, collín agora un cachiño da sesión da tarde, do debate, despois da intervención de Antón. Polo tanto, claro, o problema de vir así, e asumo a miña culpa, é que seguramente vou entrar en temas que se están falados, ou que se están comentados, están criticados ou non, e outros que se cadra pues, non formaron parte da axenda de hoxe. Entón, permitídeme esa liberdade para poder entrar un pouco pues, como me parecía que podía formular, podía plantexar esta intervención sobre os espazos de arte en Galicia, este estado da cuestión. E evidentemente, como xa é tarde, vou, de todo o que quería decir, vou entrar un poquinho en certas cuestións nada máis. Entendo que aquí vai haber debate e, polo tanto, tanto polas provocacións de Luís como pola intervención máis teórica de Manuel Vilariño, pero con propostas tamén moi claras. E entón, bueno, eu vou facer unha, como digo, unha reflexión con dous, tres aspectos do estado dos espazos de arte en Galicia e despois, pues, bueno, aí abriremos o que teñades a ben abrir e, por suposto, que o coordinador da mesa queira comentar. Eu, por suposto, non estou de acordo con Luís en absoluto cando di que volvemos á situación dos anos 80. Vamos, estou absolutamente en desacordo con él, radicalmente en desacordo. De feito, eu, unha primeira idea que quería comentar aquí, sempre, por suposto, tendo en conta que tamén vou comentar máis adiante, pero a primeira idea que quería comentar aquí é que nestes momentos, na situación dos espazos de arte, centreme moito nos espazos, non tanto no demais, pero na cuestión dos espazos, nestes momentos en Galicia dispoñemos dunha rede, dunha malla, máis que rede, malla, porque rede implica outro tipo de cohesión e non é o caso, como comentarei despois, pero eu creo que si dispoñemos nestes momentos, sobre todo nas cidades, dunha malla relativamente densa de espazos de arte que favorece a exhibición artística, que favorece a exhibición de artistas, de proxectos, etc. Unha red, unha malla pública e privada, fundamentalmente, como digo, nas cidades, fora das cidades non, e que, evidentemente, unha rede que pode ter moita máis densidade, pode ter tamén unha ampliación a máis territorio, pero no enfoque deste ano no que estamos, desde o punto de vista do ano 2018, eu destacaría esa situación con respecto á situación, o panorama dos espazos de arte en Galicia. Tendo en conta, por suposto, que cando falamos de espazos de arte, falamos de espazos onde poden pasar moitas cousas. Seguramente, o máis habitual é, en Galicia, nestes momentos, espazos de arte onde o único que hai é exhibición. É dicir, lugares onde espazos de arte que non teñen colección, espazos onde non se investiga, onde non hai documentación, é dicir, espazos que, como digo, na súa maior parte son lugares de exhibición artística. Unha segunda idea que quería comentar é que efectivamente existe esta malla, como digo, relativamente densa, pero igualmente desarticulada, sen coordinación, é dicir, iniciativas diversas, pero sen que exista unha reticulación, unha coordinación ou algún tipo de aspecto de certa unicidade, ou polo menos dun panorama que teña algo de unicidade. Evidentemente, isto ten moitas explicacións, non pasa só aquí, evidentemente en Galicia, pasa en moitos outros lugares, e responde en grande medida a propia idiosincrasia do panorama dos espazos dos espazos de arte en Galicia, públicos, de diferentes administracións, privados, de diferentes propietarios, con diferente finalidade, caso das galerías, que obviamente as galerías de arte teñen unha finalidade principalmente comercial, noutros casos non hai esa finalidade comercial, noutros casos son espazos que dependen de administracións que non teñen na arte, na exhibición artística, unha finalidade primordial,
pero que utilizan certos espazos culturais para promover proxectos expositivos. Por lo tanto, en gran medida, esa certa desarticulación da malla relativamente densa de espazos de arte ten a súa explicación. O cal non quere decir que non poida ter algún tipo de articulación, algún tipo de coordinación, algún tipo de vinculación respetando as autonomías, es decir, os procesos e as propiedades, e, en fin, respetando todo o que nestes casos hai que respetar. Unha terceira idea que quería comentar tamén é algo que se ha comentado, supoño que tamén pairou hoxe durante todo o día, está claro tamén hoxe nesta mesa, é a situación que se empeza a formular a partir da crise do ano 2008, unha crise fundamentalmente económica, como sabemos, pero que coincide no tempo con outras crises, con outros cambios, con outras modificacións a todos os niveis que levan a que hoxe haxa espazos de arte, espazos artísticos que están en diferentes procesos de reformulación. Evidentemente, hai espazos que pecharon ao longo destes anos, que non aguantaron os cambios, as crises que se producen desde ese ano de 2008. Outros espazos pues están en reformulación, non, en parte derivados da crise, por outros motivos. Caso se ha comentado aquí do Museo Marco de Vigo, onde hai hai unha reformulación do proxecto, o desmantelamento, bueno, hai cada un que lle poña o correspondente, en fin, a adxectivación ou a sustantivación que queira poñerlle, pero en todo caso hai un cambio de rumbo que por parte do propietario do museo, alegando principalmente problemas económicos e despois problemas máis conceptuais, é dicir, o propietario do museo pues, considera que, como xa se comentou aquí, como xa sabedes, pues, en un momento dado comenta que non é necesario que exista un director para poder xestionar un centro de arte contemporáneo. ¿No? E tamén cuestiona, evidentemente, outra crise, tamén neste caso, cuestiona a propia vinculación do museo coa arte contemporánea. Es decir, en fin, por lo tanto, hai unha reformulación do proxecto, hai un cambio que agora, efectivamente, parece que volve dar un golpe de temón coa convocatoria dese concurso para a selección dun novo director ou directora. Hai reformulación tamén no caso do MAC da Coruña, do antigo MACUF, onde o propietario privado decide destinar a súa actividade sociocultural, deixar a parte cultural, centrarse na parte social e desentenderse dese museo. Neste caso estamos ante un fenómeno un poquinho diferente do Marco, xa o sabedes. Aquí hai un lugar, hai un espazo, hai un territorio cun proxecto artístico de hai moitos anos, con traballadores, é dicir, con persoal e ademais cunha colección, polo tanto, o que se está a plantexar pues, é, nese sentido, no, en termos de espazos culturais, unha pequena catástrofe, porque hai unha colección que queda ao pairo, hai uns traballadores cualificados, ademais, ben cualificados, que quedan nunha situación un pouco, en fin, sen claridade no seu futuro, e despois hai un espazo, un museo, un equipamento cultural que aparentemente pues, o propietario o que quere é vendelo. Non é que se faga cargo outro dese espazo que, ou non, quere vendelo ou alugalo para oficinas ou facer algunha cousa ali. Quer dizer, polo tanto, en termos de espazo, é unha pequena catástrofe, é unha reformulación aparentemente para desfacer todo xa feito, pero, ademais, pechar con chave o lugar e que os proxectos, a colección, etc., pues que vaya para outro lugar. ¿No? En fin, menciono estes dous casos de reformulación no sentido de cambios, modificacións e o caso máis radical de catástrofe en todos os sentidos que é o MAC da Coruña porque son, creo que, dos casos pues, máis alarmantes nestes últimos anos
sobre todo tendo en conta que son dous espazos da arte contemporánea en Galicia dos máis significativos. Evidentemente, todo importante nesa malla que comentaba antes, de fundacións, de galerías, de espazos de exhibición artística de moi diferente tipoloxía, pero, evidentemente, se hai algúns elementos principais que existen en todos os sistemas, cando se trata de cartografalos e cando se trata de identificalos, pois, evidentemente, todos pensamos na arte contemporánea en Galicia, no CEGAC, no Marco, no MAC da Coruña, e, bueno, se cadra a Fundación Luis Xoane da Coruña, inda que, en fin, é unha tipoloxía un poquinho diferente, non? Que nesta malla existan estes dous problemas ou estas dúas situacións tan, en fin, tan graves, sí que resulta e que se produza, evidentemente, nestes últimos anos, realmente é unha situación pues, complicada, non? Un pouco pensando no presente, pensando no futuro, a partir destas tres ideas pues, básicas que acabo de enunciar agora, eu como responsable público nun departamento con funcións, evidentemente, no ámbito cultural en toda a súa extensión, é directamente implicado na xestión dun museo en concreto que depende da Consellería de Cultura, como é o CEGAC, eu reflexionaría primeiro sobre como ser capaces, entre todos, como sermos capaces de aumentar a cantidade e a calidade desa malla de espazos artísticos que temos en Galicia. Cantidade, calidade e diversidade tamén desa malla. Por outro lado, como debemos ser capaces de articularnos e coordinarnos mellor, respetando, como dicía antes, esa autonomía que temos, as administracións que teñen os axentes privados, en fin, como sermos capaces de buscar maiores niveis de articulación, sempre partindo da base de que coordinarnos e articularnos é unha cuestión volitiva, é dicir, hai que querelo, hai que poñer os medios para facelo, pero tamén hai que querelo. E iso, ás veces, non resulta tan fácil como parece, ou non resulta tan fácil como dicilo aquí nun foro académico, nun foro de debate como pode ser este. E unha terceira reflexión, ao cabo disto que acabo de dicir agora, é precisamente como ser capaces de que esta reformulación que está vendo en algúns espazos significativos de arte contemporánea en Galicia, e, polo tanto, espazos de arte de primeiro nivel en Galicia, como podemos ser capaces de que se reformulen, pero nun sentido non no que parece que na dirección que están levando, senón noutra que sexa máis positiva para todo o ecosistema artístico de Galicia, para artistas, para comisarios, por suposto tamén para a cidadanía, que ten dereito a acceder á cultura nas súas diferentes manifestacións, tamén a través dos espazos artísticos de creación, de investigación, de exhibición. No caso do Marco de Vigo, como digo, pues, se hai un cambio no rumbo desa convocatoria dunha praza de director ou directora, pues, aparentemente hai un cambio novo, unha reformulación nova que parece que pode apuntar a unha recuperación a recuperación de algo básico nun museo de arte contemporáneo que teña unha dirección escollida por concurso público, polo tanto, con unha autonomía artística, cunha autonomía programática. En o caso do MAC da Coruña, pois, como sabedes, hai contactos coa empresa por parte do Concello e as outras administracións, en contacto co Concello da Coruña, estamos vendo en que medida se pode manter o proxecto artístico no propio museo, ou sea, na propia localización actual, é dicir, no propio edificio, que o edificio continúe co seu proxecto artístico, coa presenza ou non da empresa propietaria, que evidentemente pode alugar ese espazo, e coa participación para facer posible ese proxecto doutras administracións, e, desde logo, no caso da Xunta de Galicia, estamos dispostos a poder colaborar.
para poder facer como primeira hipótese, como aspecto principal e primeiro, que o museo continúe aberto cun proxecto artístico semellante ao actual. En fin. E como sería, por curiosidade, unha fundación, como sería o sistema? Iso estamos agardando a que o Concello da Coruña plantese as opcións. O sea, a iniciativa levaría, lóxicamente, o Concello da Coruña, sí, non entendo. Sí, sí, sí. Evidentemente, sí, sí. Pero hai unha boa disposición, a lo menos polo que respecta a colección por parte da empresa. ¿No? Como a ver, eu esto xa saí una, eu sí, creo que xa saí unos medios. Sí. Es decir, a empresa, a colección ofrece una para que quede en Galicia. Eso, es decir, a colección non está baixo, aparentemente baixo ningún risco, ¿no? Es decir, a colección, a empresa desde o primeiro momento quere que quede en Galicia. A cuestión xa non é tanto a colección, senón a cuestión é o proxecto artístico e eses profesionais cualificados, es decir, ese proxecto que leva anos, que en principio parece que o máis lógico é que continúe e que continúe no mesmo sitio. Pero pode haber viabilidade, digamos, ¿no? esa non se sabe ainda, non? A ver, aí, que dicir, os contactos coa empresa son por parte do Concello, constame, porque estamos en contacto co Concello, os contactos son permanentes. O que pasa que, bueno, insisto, a empresa parece que ten outros intereses. Entón, de aí, do que se trata é de intentar que, efectivamente... O Ministerio de Cultura español, o Ministerio de Cultura non entraría, non? Bueno, que o saiba, o Concello falou co Ministerio, falou tamén. Pero non sei cal é o nivel de compromiso que o Ministerio pon sobre a mesa. O Deputación, non? Tamén. A Deputación sí que se falou coa Deputación da Coruña. Yo creo que sabe me acabar. Ah, bueno, Bueno, oye, deixádeme acabar. Bueno, había unha cousa máis que quería comentar. Bueno, remato como empecé. Non estou de acordo con Luis, obviamente. Os dos que volvemos aos anos 80. Con anos nada, 80. Con nada, o resto nada, podemos falalo. Vale. Pero con que volvemos aos anos 80, non, obviamente. Vale. Nos anos 80 non tiñamos o CEGAC, non había o Museo Marco de Vigo, a pesar de todo. Non estaba o MAC, ou non estaba funcionando como está funcionando agora. E non tiñamos, pues, seguramente había outras situacións, outros entusiasmos ou outras expectativas, seguramente. Os artistas vivían mejor. Los artistas, pues, non nos vendían sei. Ahora. Ahora non venden ahora. Xa, pero bueno, en todo caso, eu creo que non estamos nos anos 80, eu creo que estamos noutra situación con outros parámetros e con outros elementos, sí, claro, diferenciais e en algúns casos, efectivamente, críticos. Todos, ¿no? Pero bueno, en todo caso, está ben que existan estes puntos de vista, porque así podemos, claro, comentálos. ¿No? Grazas. Si me dejáis alguna pregunta, nada más, señor Lorenzo, yo que soy muy polémico. Hablaste del Museo de la Coruña, del MAC. Entonces, quiero decir, ¿de qué manera el ayuntamiento va a tener que invertir ahí o en un proyecto de ese tipo, aunque haya otras intervenciones de otras de las diputaciones o del ministerio, si realmente el propio ayuntamiento no puede mantener el Palesco, no puede mantener el kiosco Alfonso, tiene dificultades para llevar adelante sus museos? ¿Por qué la Xunta de Galicia también en su momento, que también hubiera podido, entre comillas, hacerse cargo a lo mejor del Marco, no lo hizo? ¿Por qué, pregunto, se me escapa otra cosa, por qué a lo mejor la Xunta no puede directamente, todo esto quiero que sea positivo, ¿eh? ¿Por qué no directamente puede obligar, entre comillas, como a la propia empresa, para dentro de sus beneficios, en el apartado social que tiene, participar directamente, obligarles, entre comillas, a participar en que mantengan ese museo? ¿Por qué también no podemos hacer un plante a los contratos de suministro de esa compañía y cambiarnos a otro, en todo caso? Bueno, con respecto ao que comentabas do Marco, a Xunta de Galicia nunca puido facerse co Marco. Desde logo, desde estes últimos 7 anos. Non se puido facer nunca porque o museo... No, pero o museo ten un propietario. Con independencia de cal se esa maioría no padroado, pero ten un propietario co Concello de Vigo. Polo tanto, aí non... E con respecto a obrigar a empresa a continuar co museo, non temos... A Xunta de Galicia, ninguna administración pública ten capacidade legal
para obrigar a unha empresa privada a investir ou a facer o que non quere facer. Evidentemente, unha mala decisión que Naturgy decida pechar un museo, eles teñen as súas razóns, que máis ou menos se explicaron. Agora, o que nos toca as administracións públicas é tentar analizar e valorar todas as posibilidades para que, valorando que efectivamente ese proxecto artístico debe continuar, pues, como somos capaces de facelo. Eu non podo contestar polo Concello da Coruña porque non sei que mecanismos van utilizar. Evidentemente, isto que acabas de comentar é significativo, porque sabemos o que... En fin, pero en todo caso, o que creo que é importante, e polas conversas que hai con o Concello da Coruña, eles teñen unha seria disposición para abandeirar, é dicir, para liderar unha solución a esta cuestión. Pero esta solución liderada polo Concello da Coruña pasa por, primeiro, que a empresa estea disposta a negociar, porque se a empresa quere vender o edificio ou alugalo para oficinas, pues, esa negociación xa non é posible. E pasa, é dicir, primeiro, que a empresa quere negociar, de momento está negociando, polo que nos transmiten da Coruña, e segundo, que haxa unha... Evidentemente, ese museo ten un custo, ten unha serie de custos, todos os niveis, de temas de persoal, en fin, de mantemento. Entón, hai que buscar unha solución público-privada que está buscando o Concello para que entre todos, sexamos capaces de aportar eses cartos que farían viable o museo nunha nova circunstancia. Neste caso, deixaría de ser un museo privado e pasaría a ser un museo público nunha fórmula que o Concello ten que poñer sobre a mesa. Tamén é certo que os que coñecemos a administración pública sabemos que non hai moitas opcións. Hai dúas, basicamente. Sí, pues. Primeiro, aquí, Quintana. Sí. Hola, boas tardes. Bueno, a Luis, simplemente por alusións. Agradezco a importancia que me das, pero que realmente non a teño, ¿eh? Non creas que así. Vamos a ver, a miña intervención non ten prácticamente nada que ver co xornada de hoxe, e lamento que sea así, pero creo que debo explicar esta doble presencia que teño eu entre a Comisión de Arte, a Sección de Arte do Consello e a Presidencia da Academia. Saben, son presidente da Academia, como podía ser un escultor, como podía ser un arquitecto, como podía ser un músico, como podía ser un museólogo, un arqueólogo, un experto nas artes, etc. O sea, coincido que son eu e son artista plástico. O Consello da Cultura Galega ten dous tipos de membros dentro da súa estrutura, que son uns membros permanentes, que son pues, algo máis de 12 entidades do país. Unha delas é a Academia de Belas Artes, e logo ten uns membros que son persoeiros. Eu entro no Consello da Cultura Galega en representación, e sempre o digo, cando interveño en esta sección, sempre digo que estou aquí por ser presidente da Real Academia Galega de Belas Artes e estou sempre en representación da Academia Galega de Belas Artes. Cando entro eu no Consello da Cultura Galega, antecesora miña, Marisa Sobrino, remata o seu tempo de estancia dentro do Consello e a executiva que é a que propón o que propón de alguma maneira as coordinacións das distintas seccións, proponme a min si quero coordinar a sección de artes visuais porque non hai no pleno nadie máis que nadie, ningún artista plástico máis ni ningún artista visual. Entón, fágome cargo desa coordinación, que non dirección nin imposición, que é o que de alguma maneira parece que leva implícito o tema ese que parece ser que eu podo ser unha especie de elemento por aí que vou impoñendo o meu criterio. Aquí hai membros da sección, como antes estuveron outros, que logo deixaron de pertenecer á sección, cando se forma a sección que eu coordino, procuro que en esa sección este representado todo o que é o espectro das artes, estén artistas, estén profesores tanto da Universidade como da Facultade de Belas Artes, estén críticos, estén algún representante de alguna institución pública ou privada, estén un galerista, estén un coleccionista e estén artistas plásticos. Por tanto, pretendo que sea unha sección aberta en ese sentido.
E a miña labor de coordinación básicamente se dirixe simplemente a convocálos, porque logo é a sección é a que sigue o seu camiño, a quen toman, quen debaten os temas a tratar, quen debaten as xornadas que se fan, e eles propoñen. E se algún membro da sección quere decir que eu en algún momento impuxen algo, pues bueno, que mo diga, que mo diga ahora, ¿no? Entonces, a situación é esa. En canto a problemática de Marco, quero decirche que cando surde o problema de Marco na comisión de arte, é antes de que Iñaki cese como director de Marco. E en ese momento eu levo o pleno do Consello da Cultura Galega a problemática que ven desde a sección. Unha problemática que se cree que se vai a producir en Marco. Lévase en ese momento. Entón, en este caso, se hai alguna queixa sobre ese aspecto, pues bueno, se pode pedirle a presidenta do Consello da Cultura Galega porque no seu momento, o presidente en aquel momento, porque non emiten un comunicado no seu momento, un comunicado que fai cando eles crean oportuno, porque desde logo a sección de arte tampouco dirixe o Consello da Cultura Galega. Nada máis que isto. Mónica Alonso e logo Miguel. Hola. A miña pregunta é para Anxo Lorenzo. Vamos a ver, si entendín ben, dixeches que dispoñemos dunha malla densa de espazos e lugares de exhibición en Galicia, non? Dixeches... Relativamente densa. Bueno, unha malla. Sí. Desarticulada e sin coordinación. Creo que tamén o dixeches, non? Vale. Entón, tamén se falou da crise económica do 2008, de que son espazos en reformulación, digo eu que tardar 10 anos en reformular, a mí pareceme bastante tempo, así, non sei, son 10 anos. Despois, outra cosa que tamén me preocupa moito é que cando nomeas a malla, nomeas CEGAC, Marco MAC. Unha malla non son tres pilares. Sí que existe a malla. O que pasa é que penso que hai descoñecemento sobre a malla. Despois, te preguntas, o que temos que facer é como ser capaces de facelo. Como ser capaces de facelo? Interrogación. E despois, unha cousa que aínda me asusta máis, e xo digo sinceramente, hai que querelo. Que queres decir con hai que querelo? E tamén, que medidas propón a Xunta entón? Que esa malla de espazos desarticulada e sen coordinación tome forma. Sí, non mencionei eses tres espazos como os máis significativos desde un punto de vista simbólico. Non mencionei todos os demais, obviamente, que os hai. Sí que mencionei tipoloxías, fundacións, galerías, etc. Centros culturais que tamén fan exhibición artística, non os mencionei todos, obviamente, porque creo que non ten sentido. Teños aquí apuntados, quero dicir. Con respecto ao que comentabas de que facer, de querelo, cando hai que articular algo que depende das vontades institucionais, persoais, de axentes moi diversos, axentes que teñen a súa propia autonomía de funcionamento, porque así o marca o seu estatus como entidade de administración empresa, no caso dunha galería, por exemplo, hai que respetar, evidentemente, o feito de que cada un deses axentes queira integrarse nun proceso de coordinación ou de articulación. Pode haber alguén que non queira facelo, que non queira entrar nese tipo de procesos. Por eso digo que hai que querelo e hai que facilitar esas cousas, hai que facilitar que ese proceso se poida dar. Pero tamén, como digo, hai que querelo. Se unha administración non quere, ten autonomía plena, unha administración local, un concello, por exemplo, ten todo o sentido e ten toda a capacidade para decir, no, eu neso non quero entrar. Se lle proponga un espazo, por exemplo, compartir unha axenda de actividades para facer pública unha programación, esa entidade non quere entrar nesa axenda compartida, obviamente ten dereito a facelo. Por iso digo, mencionaba a cuestión da vontade de querer entrar nun proceso de coordinación e de articulación. E como facer isto? Bueno, pois neste momento se está aberto un proceso de reflexión na elaboración da estrategia da cultura galega
Dentro do ámbito das artes plásticas e visuais hai propostas, hai medidas, hai objetivos, e ese vai ser unha boa, creo que unha boa maneira de articular propostas para o futuro neste sector, neste ámbito en concreto. Sí, bueno, Luis, quería comentar algo. Contestar tamén a Quintana. Nada más decir que comprendo lo que me dices perfectamente, pero yo creo que si dentro de lo que es el Consejo de la Cultura y la Academia son entes diferentes y en cada ámbito hay personas diferentes, podemos tener un espectro mucho más amplio de pensamiento. Son además entidades que también se interconexionan entre sí. Ahí el ideario de cada una de las cosas más o menos tienen unas relaciones. Con lo cual, creo que esto ayudaría a que mejoráramos. Tenemos un campo más amplio. Antes lo decía aquí también con las mesas de aquí. ¿Por qué no hay más personas del exterior? Que no sea tampoco las propias personas del Consejo, que estáis todos los días o que os veis más o menos en las reuniones y habláis de las mismas, bueno, de las mismas cosas, de muchas cosas, ¿no? Cambiándolas. Pero si traemos gente nueva, vamos a enriquecer lo que es el sistema del arte. Me refiero a eso. Eso por una parte. Con respecto al marco, hemos tenido o habéis tenido tiempo. No voy a insistir más en el tema porque yo no iba a venir aquí a esta mesa. Al final dije, voy a decir las cosas que pienso porque tampoco me las puedo callar. Entonces, el Consejo de la Cultura tardó mucho tiempo en manifestarse y llegó a no manifestarse. Incluso a nivel personal no se ha posicionado tampoco, de una manera también rápida, precisamente para apoyar a todo un equipo y a todo el sistema del arte que estaba en ese momento en contra de una acción que se consideraba totalmente irresponsable por parte de nuestro alcalde. Nada más. Y discúlpame, por eso lo hablé antes, que no quiero tampoco molestar. Y me gustaría que perteneciéramos todos al sistema del arte. Luis, o sea, no separar. Yo creo que no debes intervenir más sobre ese tema, sin censurarte por lo siguiente. Porque sobre el tema del marco no hay una sola lectura. No hay una sola lectura, no tiene por qué haber una sola lectura. Todos podemos apoyar el marco, yo he firmado a favor, inclusive tengo una carta ahí que acabo de ver en el Messenger de una persona de allí, que puedo enseñar, la vi hace poco, proponiéndome algo, pero la lectura es muy compleja cuando se habla de ideas agotadas. Las ideas pueden estar, los cargos, no me refiero ya al marco en general, no tienen que ser vitalicios. Los cargos públicos, lo dije cuando se cesó a Gloria Moure y aquellas manifestaciones, dije, igual que te nombran, te dimiten. Sí. No pasa nada, igual que estás en unas... No sé a qué te refieres. Pero Moure no cumplió el mandato. O sea, ya. La cesaron por motivos políticos, no sé, claro. No sé a qué te pero refieres, que yo creo que no tiene sentido de alguna manera meter una carga de profundidad así, ¿no? No, no, a ver, porque si entramos a debatir eso, es un tema muy callamos, polémico, entonces, como podemos hablar del MAC, porque yo he expuesto en el MAC, yo creo que soy de los pocos artistas gallegos que ha expuesto, y me he tenido que enfadar muy duramente cuando te dicen desde el propio MAC que el arte gallego no interesa. Entonces, la defensa que se hace, al margen de que luego tenga muchas cosas positivas, el sistema de, como explicó hoy por la mañana Alonso, ¿no? Mónica. Pero en todo, si nos metemos en eso, no unificamos criterios. No. Tenemos que ir a... Utilizo el término de Madrid que utilizaba antes. Tenemos que tener un relato único. Tenemos que decirle a Anxo, a la administración gallega, que hay una serie de cosas que hay que cambiar, que hay que modificar. Y ahí estamos de acuerdo todos. Estamos de acuerdo todos. Y hay un dato a la mañana, hay un dato por la mañana, ¿no? Es un poco preocupante, ¿no? A mí me parece que orzamento menguante, ¿no?
do gran referente, non estou de acordo, que sí. Coincido, de feito, no que falei, con, un pouco con ese núcleo duro da arte, dos espazos artísticos. Sí, pero o que non se entende ben é como é posible que a Administración Galega non apoie dun xeito máis decidido económicamente un espazo tan significativo como é o CEGAC. Non? Porque é certo que o Marco fixeron moitas cousas, o MAC tamén, pero eu se agora facemos unha ringleira de todo o que aconteceu aquí no CEGAC, cos diferentes directores, desde o comezo ata agora mesmo, non? A mí pareceme realmente sorprendente. Non? É un luxo ter ese espazo, pero claro, só é que ten que haber equipamento humano, ten que haber autonomía de xestión. Eso, son cousas moi concretas, que xa non é falar de poéticas ou de asunto, ou ben o tema do Agadic como un modelo dun investimento pequeno, pero significativo, que dé un pulo internacional ao cinema galego. Porque todo o mundo coincide, dende fora, ao menos de Galicia, que eses cuartos, poucos, foron como becas que chegaron aos autores, xa non estamos falando propiamente de industria, porque tamén existe outro. Iso foi determinante no caso de premios en Cannes, premios nos festivais. Claro, logo tamén hai festivais de... Por iso, o modelo que hai no cinema galego é importante. Ademais que están como bastante articulados. ¿No? E a mí iso pareceme importante pensar se si é posible unha cousa concreta, non? Nesa liña que di Luís, que cousas concretas pode haber, pero non nunha xornada, lóxicamente. E non dende unha instancia que o Consello de Galega, que é moi importante dentro do organigrama da Xunta de Galicia, pero é testemunhar. Que dizer, o Kiko se pon aportar o que están facendo, non? Os ideas, non? Comisiones de trabajo que... Sí, pero digo, é posible que igual que en tempos houve apoio económico aos creadores, dende, alguna desas obras forman parte do patrimonio sentía. Non, refiro-me aquí na Xunta, becas de poucos cuartos que recibían creadores novos e que agora esas pezas están nas coleccións públicas. ¿No? Entón, Agadic representa un bo exemplo dunha intervención directa, casi cirúrxica, no sentido de que chega directamente a esa persoa que está na súa idade do espazo de traballo, sin recursos, porque ten que ter apoio familiar, non ten apoio da contorna, entón falla un pouco, falla o orzamento, a autonomía de xestión, o equipamento humano e iniciativas que se sean en simetría, porque sí que existe como unha certa discriminación. Sabes, nos cuartos podemos ver dun xeito abstracto e decir pois o investimento nas artes en Galicia tanto, pero claro, aí entra, non sei hasta que punto esa estatística. De realidade, logo temos un referente da pola mañá moi instructivo que era case o 3% do PIB, a industria cultural no sentido amplio, un investimento, un orzamento económico por parte da administración non chegaba a 1%, un 0,7, algo así. Entón, hai un desaxuste, non? O sea que, digamos que, igual que falamos do MAC e aproveitando que temos a Anxo aquí, que a vez fala como moita claridade, non? Eu penso que como conclusión, xa que para mañá non estuveches, a exposición da mañá foi moi polo miúdo, nos datos, tal, aparecía efectivamente un ecosistema ricaz, o que non quere decir que sexa unha malla burocrática, porque, entre outras cousas, esas aportacións teñen que ser moi vitais, moi espontáneas, e ás veces son efémeras por propia definición. Temos moito na arte contemporánea, como moitas das propostas son de carácter efémero. ¿No? Pero sí que eu penso que Anxo, como representante da Administración aquí, teríamos que lanzar esa mensaxe con relación aos orzamentos, por un lado, autonomía de xestión do CEGAC, para que poida seguir con esa labor importantísimo. E a posibilidade, paralelo a isto, que existan outras cousas, sobre todo agora, que o MAC, que era o sitio das residencias dos obradoiros de arte, perdón, das becas, non, a posibilidade de moitos artistas que foi artistas galegos novos, que pediron viaxar fora, ter un ano de traballo, unha maravilla, vamos, todo o mundo que participou neso, eso, digamos, por parte da política vosa, non? O sea, que parece que aí precisase máis apoio decidido, non? A esa... pola materia hipersensible que é arte, e porque
son instituciones que simbólicamente tienen un poder enorme. Y luego el retorno es clarísimo, ¿no? El retorno, digamos, de autoestima, turismo, que es decir, no hay que ponerse aquí a vender nada, porque es evidente, o sea, un día que la cultura en una sociedad creativa es casi un elemento de modernidad, ¿no? Bueno, eso que esté diciendo Antón es muy importante porque de alguna manera un dos xérmolos de una acción interior. Pero yo creo que esa acción interior, tipo prestigiar o arte, a arte, en las sociedades, tienes que hacer eventos realmente como también fan en el mundo del cine, uno de teatro, como se hace también en el País Vasco, en Cataluña o en Madrid. Es decir, que ti tens que facer unha gran exposición desde a Consellería con un comisario independente de arte contemporáneo e plantarte cos teus reales non outro eixo que é en Lisboa ou en Madrid. O que non podes facer é ese remedio que hai aquí en Galicia respecto a Madrid. É decir, eu eso non o vexo. Eu creo máis na idea, sinceramente, hoxe, de Galicia como nación cultural. Y a relación con Portugal. Ahora mismo está exponiendo Sarmento, no, Juliao Sarmento, no Cegar. Bueno, ¿cantos artistas desde Pedro Calápez, Croft? Todos, si hay claro. Un o arco atlántico, claro. Tenía que ser realmente tenía una realidad de, sí, sí, donde sí. Simbólicamente las artes visuales ocuparan el espacio que le corresponde. O sea, desde Realves hasta arriba, no una Coruña, Ferrol, porque en Ferrol también hay. Claro, cosas, claro. ¿No? Todo eso tenía que ser, por supuesto, a Galicia, al interior, que vemos que Lugo, Ourense. Hay propuestas también muy, muy interesantes. Fortalecer ese tejido, darle. Pero para eso precisase la serialización de los presupuestos, precisase un orzamento aceitado. No, no, sí, a veces la sensación de que como que la cultura, como si fuésemos los últimos, ¿no? Bueno, eso comentan todos los, sí, todos los compañeros, sí, o claro. Los restos de sectores de la administración, claro. De asunto. Pero bueno, pero en todo caso, con respecto a los orzamentos de OCEGAC, no son minguantes, son crecentes. Porque desde que tocaron fondo en el 14 están subiendo, poco a poco, pero están subiendo. ¿No? Autonomía de gestión. Hombre, o centro ten plena autonomía artística. Ten un director escogido por concurso público. Evidentemente, este un director que falla a súa programación artística. Ahora, no tocante a administración e a gestión económica, máximo rigor, como se nos pide a todas as administracións públicas. Es decir, eso non podemos, tal como están, y todo o que pasou nestes anos y e agora mesmo a opinión pública non permite que haxa ningún tipo de rigor administrativo, rigor económico máximo, o máximo posible. Comentabas o tema do audiovisual. A ver, eu creo que o tema do audiovisual, bueno, primeiro, por a lei do audiovisual de Galicia, o audiovisual é un sector estratégico. Entón, eso non significa nada, pero sí significa algo. Significa algo que, nun momento determinado, decidiuse que, a partir desa declaración de ámbito estratégico da cultura, pois que houvese unha formulación en termo de axudas. Que o libro tamén o ten, non? O libro tamén o ten, libro. Sí. Entón, claro, eso que significa? Significa que, evidentemente, por parte da GADIC, da Axencia Galega de Industrias Culturais, hai un impulso cara ao audiovisual importante, pero que non ten... non é nin sequera unha parte pequena do gran impulso que lle dá o audiovisual en Galicia que é a Corporación da Radio Televisión de Galicia. Quero dicir, para poñer cifras que además son obviamente públicas, a GADIC inviste todos os anos no ámbito audiovisual 2,5 millóns de euros. 2,5 millóns en convocatorias competitivas para produción, talento, festivais, etc. A Televisión de Galicia en produción propia, maior parte dela, evidentemente, pro sector audiovisual galego, son case 35 millóns. Claro, sí, sí. É dicir, que realmente se o audiovisual galego, tanto a nivel de series como a nivel de ficción, en fin, todo tipo de ficción, é nestes momentos unha potencia importante a nivel internacional, con creadores, con productoras, con proxectos que están en todos os sitios, en gran medida é pola Televisión de Galicia, que en parte tamén xustifica a súa existencia como un elemento tractor de todo o ecosistema audiovisual galego, con tamén interaccións cara o sector das artes escénicas. Entón, claro, non exactamente o mesmo, pero entendo o que comentas e eu creo que, nalgúna medida... Algo que tivera operatividade. É que, nalgúna medida, comentaba antes o da Estrategia da Cultura Galega, en gran medida, o que está pasando no MAC lévanos a pensar en proxectos que estaban facendo desde determinados espazos
de creación ou espazos artísticos galegos, e que vemos que nesa reformulación que se está a producir, no caso, por exemplo, do MAC, pues seguramente hai que intentar impulsalos, reproducilos desde outras instancias. Eso, evidentemente, sí que o temos moi presente, porque algo que parecía que estaba aí e que non se tocaba, que era pues, ese programa existente no MAC, no momento en que ese MAC, ese museo, anuncia peche, pues evidentemente queda absolutamente desprotexido. E a sensación é de shock colectivo. Entón, o que sí, catástrofe. Sí, unha catástrofe, a escena do mundo da arte a vivimos así, ¿no? Como unha síndrome pesimista. Entón, aí o que cumpre é acadar, tal vez, ese... o rotuliño ese do sector estratégico, ¿no? Por un lado, para... Bueno, se cadra... Se cadra... operatividade, ¿no? Pero iso hai que acadarlo a través dunha lei. Sí, pero que na opinión pública sería ese sector unido do sistema da cultura contemporánea, porque realmente estamos falando de artes visuais, pero cultura contemporánea, tal como vemos, por exemplo, en museos que funcionaron durante anos moi ben, o CCB de Barcelona, ¿no? Son espazos moi interesantes, sismógrafos da contemporaneidade. ¿No? Entón, compre unha sociedade no País Vasco, hai un investimento grande en eso, e desde logo temos que reforzar, penso, todo eso, todo o labor de debate, de arquivo, documental. De todas formas, pero hai outra cuestión que comentaches, que se oín varias referencias a isto, non estaba presente, non sei como se formulou, nin en que termos, pero dicir que o orzamento de cultura é o 0,65% do orzamento global da Xunta e que o que aporta cultura en Galicia é o 3, é algo menos, é o 2,5, non é exactamente así, porque para chegar a ese 2,5 non só é o 0,65 que destina a Xunta de Galicia a cultura do seu orzamento global, senón que están as diputacións provinciais investindo en cultura, están os concellos investindo en cultura, os concellos, sabedes, que son os principais investidores en cultura, facendo o sumatorio de todos eles. E están, por suposto, entidades privadas, empresas, galerías, en fin, intermediarios de diferente tipo, aportando tamén a ese PIB. Quero dicir, eu non faría esta comparación porque creo que unha comparación, evidentemente, é un dato que está aí. Nos, evidentemente, queremos aumentar este peso que ten a cultura dentro do orzamento global da Xunta, pero non fagamos esta comparación porque estamos ocultando outros investimentos que hai públicos e privados en cultura e que, en parte, explican ese 2,5% que eu, de todas as maneiras, creo que é moito máis. Porque simplemente por unha operación de comparar, é dicir, sabedes que o que aporta o turismo en Galicia, o turismo, o PIB, é case o 12%, e unha parte fundamental dese aporte procede da cultura, procede do turismo cultural. Por lo tanto, eu creo que aquí, non só aquí, tamén en outros sitios, cando facemos o cálculo na conta satélite de cultura do que pesa a cultura no Producto Interior Bruto dun país, dunha, en fin, no caso de Galicia, no caso de España, non estamos aportando todos os indicadores, na miña opinión, para que realmente ese PIB reflexe o que a cultura aporta ao benestar e a riqueza do país. De feito, hai unha publicación aquí do Consello onde se perdió. Hai na etapa de Villares, iso hai 3 anos, e xa hai unha... casi competía con o sector automobilístico. Sí, era tremendo. Bueno. Sí, non, é que unha porcentaxe que temos que estar conscientes de la importancia estratégica que tiene, sí. Hay quien quiera hablar de público. Exacto. Hola de nuevo. A ver, esto, eu quero apoyar a Luis non no nun sentido que penso que é evidente. Estamos nun debate e aquí non ten que haber nada persoal. Se debaten ideas. Tanto hai unha libertad. Non se oye. Oye, no, que decía que estamos nun debate e non hai nada persoal, son ideas o que debatimos aquí, non? É dicir, non hai... teño que volver a entrar no asunto do Marco porque Manuel fixa aí unha alusión que eu teño, el decía que hai moitas perspectivas sobre o Marco, evidentemente. Penso que se refería a unha posible crítica, como pode ter crítica ao CEGAC, na súa programación, etcétera, etcétera. Iso é evidente. Pero o problema do Marco non foi eso, e o texto que xuntou unha serie de artistas tiña un claro contido político. Básicamente era eso. Era a denuncia da arbitrariedade, de que casi a única institución que gozaba de certa autonomía en Galicia
de un modo arbitrario, desmontase. Non se facía unha defensa, iso veio despois, que o marco estaba en el mapa e todas esas cousas. Era simplemente algo que creo que, como cidadáns, a máis artistas somos cidadáns, nunha democracia, era pertinente mostrar. Que era, penso que era o máis importante. Isto penso que, non sei se de alguna forma se está olvidando en este debate, quero decir, vivimos nunha sociedade determinada e, por exemplo, en este debate, que este debate sempre aparece o aspecto técnico de os diñeiros, os públicos, etcétera, etcétera, pero hai unha cousa importantísima. Cando Anxo falaba do asunto da malla, evidentemente, hai esa malla, está moi ben, hai moitos espacios, pero o problema é o funcionamento dos espacios, non que haya moitos. Teño que recordar que nunha exposición en Coruña que asistín fai pouco, o responsable da institución choraba polo peche do MAC, e facer unha exposición no seu lugar é un auténtico inferno. Iso é hipocresía, quero dicir. O importante é que a responsabilidade que ten cada un en cualquier lugar, ao marxen dos orzamentos que ten, sea que esa persona se implique realmente en ese traballo que fae. Podemos falar moitos artistas e comisarios o realmente complicado que a veces é facer unha exposición a cualquier nivel. Por tanto, é un problema de funcionamento. E ese problema de funcionamento é un problema administrativo. E a administración depende de unha vontade política tamén, porque senón a política non existiría e sería pura administración das cousas, que é o que parece que é, pura xestión. E cultura e xestión é unha cousa moi complicada. É o que leva precisamente a isto que estamos falando sobre o espectáculo e a cultura administrada, etcétera, etcétera. Por tanto, volvo a remarcar, o problema do marco basicamente é un problema político, non un problema estético. É dicir, eu non podo decir a xente como eu non son programador. Eu podo criticar. Por certo, tamén estaría ben que hubera estas reales críticas ás programacións dos museos, porque aquí estamos acostumbrados, e xa miramos cando pasou o de Gloria Moure, en donde pasou o que pasou, e o señor Fraga podía destituir a Gloria Moure porque o CEGAC ten unha autonomía artística, pero iso non é autonomía. É dicir, non ten autonomía económica, administrativa, e, por tanto, non ten que dar, non hai un padroado onde hai que dar contas. E a denuncia foi que no padroado pasaron unha serie de cousas. No marco non foi iso. No marco había que dar, hai un padroado que aprobaba as exposicións. É dicir, hai cousas que penso que son conceptuais, que hai que ter moi claras, porque senón metemos no mesmo saco todo. Iba a decir outra cousa, pero xa se me fun para ali. Bueno, solamente iso. É dicir, é como antes, cando teu falaba ti, Antón, é dicir, isto é un debate, ten que ser aberto, ten que ser polémico, porque a base de polémica e non de estar todos de acordo, pois vamos a chegar a algo. Non sei que... Hola, buenas tardes a todos. Bueno, yo quería simplemente aprovechar para recordar algo que se comentó por la mañana o hacer un poco un resumen cómo lo vivo yo con mis ojos. Yo soy artista pero bueno, vivo desde cerca también un poco el esfuerzo de muchos comisarios en distintos ámbitos, en distintas como etapas de su vida, ¿no? Como comisarios. Entonces, lo que me parece es que se habló que hay una potencial en Galicia, yo además soy italiana, entonces no sé si soy la más adecuada para hablar ahí del arte gallego, tal, pero bueno, vivo aquí desde hace 16 años y de alguna manera sí que me siento gallega. Entonces, me permito el lujo de recordar que para mí aquí hay, evidentemente, un potencial artístico muy grande. A nivel humano, creo que tenemos muchísimas personas súper válidas y todos somos de acuerdo sobre esto.
¿Qué pasa? Que después llega un momento que evidentemente, cuando se habla, por ejemplo, yo nunca me exprimo sobre en el tema del marco, en el tema del Mac, porque me parece como temas muy grandes para mí, como para meterme a hablar de eso, pero sí que, por ejemplo, cuando oigo ahora hablar de todos estos temas del Mac, también digo, es cierto, ¿no?, que se dejó como un hueco, que ahora se dejó un hueco que hay que cubrir, evidentemente, pero también era una institución privada y quizás ese hueco no tenía que haber estado en el momento en el que esa institución privada cerrara, ¿no?, que al final era su esfuerzo, era su... Entonces, de alguna manera estamos echando tanto en falta el tema del marco, estamos echando en falta el tema del MAC, porque nos sentimos casi que no, quitando lo que es el CERAC y otras cosas que hay, bueno, evidentemente la red de museística, yo personalmente sigo su trabajo, entonces controlo todo eso, pero evidentemente se caen unos pilares y no hay algo a nivel institucional que tenga una fuerza como para respaldar eso. Y creo que nos hemos olvidado de hablar de un esfuerzo que se está haciendo a nivel particular por parte de las personas, de los propios artistas, de los comisarios, desde abajo. Nos estamos olvidando un poco de cómo el esfuerzo de cada uno, ¿no?, que se está intentando autoproducir sus propias obras. Nos decimos, no hay subvenciones, no hay dinero, no hay recurso, nos falta, comentaba también Santi hoy por la mañana, no hay a nivel humano de gente que nos pueda ayudar, ¿no? Entonces, si nosotros, en realidad, hacen un trabajo de ofrecer un taller o cualquier cosa, yo además he hecho en falta muchas veces talleres para adultos también, ¿no?, porque a veces me llegan tantas propuestas para niños y me doy cuenta que digo, no tengo hijos, debería tener un hijo para poder de alguna manera tener la excusa para poder entrar dentro de un circuito también de talleres algunas veces, ¿no? O sea, nos estamos olvidando a veces de los adultos y de todo el esfuerzo que están haciendo las personas a nivel personal a la hora de tener que crear. Entonces, yo lo que percibo por mi parte, y creo que todos un poco lo hemos sentido, cierta soledad. Hay una sed de cultura, hay una sed de arte contemporáneo. Esto se ve porque la gente, cuando se presenta algo, la gente normalmente responde. Si hay un mínimo de comunicación, la gente va, acude. Y sí que lo que falta para mí, en lo que recojo en esta jornada, es lo que falta es como un anclaje, se dice, ¿no?, entre lo que es lo que quiere hacer la gente, o sea, como que cada uno se siente solo, no encuentra dónde hacer las cosas, se monta su propio pequeño negocio, se monta su propia exposición, después puede ser a tamaño más grande o más pequeño, ¿no?, porque dependiendo de sus medios, dependiendo de sus posibilidades, pero que en realidad falta, o sea, estamos solos, o sea, la sensación de cada uno es que se siente un poco solo, tirando de un carro de algo, todos queremos lo mismo, pero eso es lo que yo estoy percibiendo, no sé si me estoy equivocando, y la pregunta es si esto viene de la burocracia, vamos, de lo que puedan ser cosas burocráticas que entorpecen de alguna manera que podamos trabajar juntos de una manera más fácil para todos, en lo que todos tengamos un retorno también económico de eso, ¿no?, que podamos vivir de eso. ¿O cuál es el problema? ¿Cómo lo veis vosotros? ¿Algún voluntario aquí? Bueno, la verdad es que es muy abierto todo. Y casi o que tocas son tantos temas que se están tocando. Nunha xornada, o certo é que, ás veces, o Consello ten organizado como en dous días, non? Nun día, sesión dobre, e moito como para tocar, para branguer todo. Pero si, a súa idade, unha condición existencial humana, e para o artista, eu penso que é central. Que é, en realidade, pero claro, o traballo da arte é un traballo, a arte é un feito social, ¿no? Falábamos tamén en algún momento, entón, é que conseguís a transmisión, ten que haber as canles, e cando falamos de espazos de arte, estamos falando xa non só dos procesos de creación,
Claro, pero es normal lo que dices. Los artistas normalmente, claro que estamos afichos a estar en sus, ao financiamento dos nosos traballos, sin, ou, ás veces desapoio, outras veces non, o vento sopra a favor, non, pero claro, todo é complexo, pero sí, que toda a xornada un pouco tocouse temas, pero non penso que haxa unha resposta posible así sinxela, non? De, hai unha intervención tamén, e non sei a que hora temos que... Si, ah, sí, e Miguel pensei, que Miguel Sánchez, si perdona, que levaba moito tempo aí. Sí, bueno, yo empiezo por decir a Mónica que no solo cuando se cierra un espacio se siente una necesidad, también cuando se abre. Creo que en Galicia está clarísimo que cada vez que se ha abierto un nuevo espacio cultural se ha demostrado que había una falta de otro, de otra atención. Bueno. Yo pedí la palabra al principio, lo que pasa es que obviamente dejé que hablase Quintana Martelo, obviamente por alusiones y por la intervención de Luis. Luego dije, bueno, lo voy a dejar pasar, pero es que esto de que a lo mejor parece que por buen niño, por dejar pasar las cosas, bueno, le damos el crédito a todo. Vamos a ver, comentaste, Luis, que había una unión de poder entre la Academia y el Consejo de Cultura Galega. Te contestó Quintana Martelo, él está aquí llamado precisamente como representante de la Academia. Bien, no quita a nadie, es cuando termina el periodo de una persona y le sustituye. Me llama a mí y yo le digo, bueno, puesto que estamos trabajando en la Academia trabajamos, yo tengo que aprovecharlo. Siento ansioso decirte que no te olvides de la última intervención que te fuimos a decir que a ver si un poquito más de financiación a la Academia. La Academia de la Asunta, que es un órgano de colaborador de la Asunta, recibimos 40.000 euros. Nosotros al año le estamos pidiendo a ver si nos pueden subir a 70. Porque es que no llegamos, es que hay veces que no se puede pagar ni la seguridad social y tenemos problemas de ese tipo, ¿no? Bien, dicho esto, me encanta por otra parte, y creo que Quintana lo debe tener también, y todos los que estamos en la Academia, como un elogio, que ahora parece que la Academia es poder. Hombre, hace unos años aquello era un disparate. Yo aclaro una cosa, porque aquí se están confundiendo muchas, y Anso, que por cierto, y no es peloteo, yo agradezco mucho que estés aquí y es... Creo lo primero que teníamos que decir. Hay una diferencia, por supuesto me parece una barbaridad, un disparate más, el decir que hemos vuelto a la situación de los años 80. En los años 80 jamás se hubiera sentado aquí un representante de la administración. Por lo tanto, gracias, porque por lo menos ese era el objetivo. El objetivo era ver si conseguíamos que viniese también alguien, porque entonces, bueno, nos oías. Claro, lo malo es que si después sacas la conclusión de que nos estamos pegando unos con otros, pues es un poco así. Pero, en fin, cuando estás en una institución como la Academia, ojo, en una comisión del Consejo de Cultura Galega, esto no es el plenario del Consejo, esto es una comisión. Yo invito a todos, porque aquí hay mucha gente que probablemente su ilusión sea entrar en el medio cultural, entonces yo quiero, en contra de lo que se está diciendo, bueno, de desanimar, que no, que sí, que si uno trabaja a fondo, sí puede entrar. Yo animo a que miréis las distintas comisiones, porque entonces a lo mejor os lleváis algunas sorpresas de gente que también está en esas comisiones. Entonces, las comisiones del Consejo de Cultura Galega, por ejemplo, nosotros recibimos, por supuesto, la propuesta, la carta de Marco Asinón. Nosotros entendemos que, hombre, si estamos aquí, como se entendió en la Academia, y en la Academia en aquel momento ni él ni yo hablamos, hablaron otros y hubo debate, entendemos que no es como para firmar algo ajeno, que nosotros tenemos voz propia y eso. Eso es lo que hicimos desde la Comisión de Artes Plásticas Contemporáneas para después Quintana, como digamos el responsable, lo llevó al Pleno del Consejo de Cultura Galega. Lo que el Pleno del Consejo de Cultura Galega haya hecho después, ya eso es cuestión suya, a nosotros no nos compete.
Como uno tiene memoria, yo recuerdo que cuando la destitución de Gloria Moure, en esta institución hubo también un debate y se pidió que se pusiese a favor de Gloria Moure y en contra. Y no se dijo nada. Bien, dicho esto, y simplemente, como he tomado nota, claro, tú has dicho, empiezo por el final, utilidad de las jornadas, echas en falta, hombre, yo también te puedo hacer una lista de nombres que he hecho en falta, pero hay tres personas que han sido los responsables y, bueno, de la misma manera que estáis vosotros y los representantes de esta mañana, pues oye, a mí me parece que está muy bien, ¿no? La conclusión que tú dices, que empiezas hablando, que vas a hablar desde el mundo de la empresa, y dices que de estas jornadas lo que hace falta es que salgan comisiones de trabajo, hombre, yo recuerdo, es como de primero de BUP, que eso es lo que dicen los malos políticos para aparcar un problema. Creemos una comisión de trabajo. Pero bueno, bien. De las muchas cosas que has dicho, yo estoy de acuerdo con que, por ejemplo, habría que acudir más a las inauguraciones. Lo dice una persona que tiene cierta pereza para ello. Que hay que defender el mantener el legado artístico, que no se debe contraprogramar. Hombre, lo de contraprogramar, de verdad que es que hay muchas veces que no se contraprograma, sino que son coincidencias porque si estás eligiendo las cosas, hay fechas que es que caen por sí mismas, ¿no? Lo del retroceso a los 80, ya he dicho, me parece un disparate, que algo se está haciendo mal, por supuesto, todos creo que es lo que estamos también planteándonos, ¿no? El diálogo entre gestores y política, bueno, es una de las cosas que se pretendía hoy, trayendo también aquí a representantes de las instituciones, ¿no? Revisar programas formativos, oye, eso está en el origen casi de todos los problemas, ¿no? Hemos visto cómo han desaparecido no solo la filosofía y demás, también la historia del arte, las artes plásticas de los programas educativos, también la historia del arte. Y después yo tenía, claro, una pregunta concreta, pero que no hace falta que me la contestes. Yo creo que tú estás, bueno, por lo menos estabas en el patronato del CEGAC. Estabas en el patronato del CEGAC en una época en la que estaba mi compañera del Consejo de Cultura Galega, Sofía Santos, estaba de consejero Roberto Varela. De verdad, en ese momento era como para haber conseguido bastantes cosas para el CEGAC. Yo entiendo que vienes aquí y empiezo como tú. Nosotros no vamos a perder amistad porque no la tenemos. Pero yo espero, y sí me encantaría, ahora que he entendido que eres polémico, que un día, bueno, pues quedemos y hablemos, porque entonces podemos sacar seguro cosas en claro y demás. Pero, hombre, me parece que, claro, tú estuviste en el patronato, entonces eso te da dos cosas, conoces cómo realmente son esos engranajes y bueno, también a lo mejor se pudo hacer algo más, ¿no? Gracias. Me has dejado cao. Porque parece que pretendes echar abajo toda la labor de trabajo que desarrollé sobre mi presentación, ¿no? Entonces, si cojo punto por punto, me parece que monopolizamos mucho esto. Sí, sí, podemos tener esa conversación, pero sobre todo te digo que si yo hablo de estos puntos es precisamente porque necesitan solución. Entonces, si tú me dices, es que ya se habló, es que ya se dijo, es que esto ya está en las bases de la legislación de no sé qué, pero se llevan a la práctica, querido Miguel. Del marco prefiero ya no hablar porque ya lo he zanjado, porque no quiero entrar en ese tema porque es muy profundo y tampoco estamos en el lugar adecuado para profundizar en esto y hay mucho que hablar de ello. Con respecto a la academia y al consejo, yo quiero decir, y tú también lo sabes, que en la unidad está la diversidad, pero es cierto que la diversidad está también
en las entidades. Quiero decir, si tú tienes a las mismas personas en este centro que los que están en la academia, todo eso se genera. Bueno, pero hay más relaciones. Pero quiero decir que si digamos, entre comillas, que está al mando, digamos, de los tal, las directrices son más o menos las mismas. Pero voy a dejarlo también porque si no monopolizamos demasiado y me parece. Pero podemos hablarlo, exactamente. Podemos hablarlo y podemos manifestarlo. Exacto. Hay una pregunta al fondo. Es que hay allá al fondo. Sí. Bueno, hola, buenas noches. Bueno, era un apunte, yo quería hacer un apunte en relación a un dos últimos comentarios que fixo Luis sobre una comisión o un grupo de trabajo. Yo sí que creo que puede ser efectivo si se lleva a cabo con rigor y si desde la administración se toma en consideración y se toma con seriedad. Eso, la cuestión es esa, se me escapa. O grado de importancia que se podría dar desde la administración, que es donde se toma as decisións finalmente, ¿no? Pero por que sería importante ese grupo de traballo, comisión de traballo? Por que non solamente quedar nunha serie de ideas que se prestan á administración? Pois polo feito de que un grupo de traballo realmente eficaz establece un elemento que xa se falou pola mañá, aludiu xa a Silvia García, que é o tema da relación coas comunidades, a relación coa comunidade. Un dos problemas máis fortes que eu estou vendo nos últimos anos cando se pensa nas institucións culturais, é a falta de legitimidade e a distancia, ¿no? A distancia cada vez maior. Eu estou percibindo cada vez máis unha desafección ou unha especie de cansancio e o feito de que xa non se confía en que as institucións podan chegar a levar a cabo demasiadas accións esperanzadoras, por así decirlo, ¿no? Hai moito traballo e moita cohesión a nivel de creadores, de comunidades, e, sin embargo, hai unha comunicación moi escasa, a nivel individual, co que serían as institucións, e, sobre todo, a dinámica das institucións. E aí me gustaría retomar un dos temas que saí varias veces, que é o da burocracia, a burocratización, que está asfixiando as institucións. Está asfixiando dun xeito bestial as institucións. Certo, como decía Anxo Lorenzo, que hai que dar contas, hai unhas leis de transparencia que fan que non se podan facer as cosas como hai 20 ou 30 anos. Pero o feito de que cada vez máis as trabas burocráticas, o papeleo, as supervisións compliquen a elaboración de propostas, de propostas novas, está creando unha barreira, unha desconexión moi forte con respecto á comunidade. Un grupo de traballo e, sobre todo, pensar que as institucións deben ter interlocutores fora é, para mí, esencial. Porque senón, as propias dinámicas internas, e as rutinas, e a burocracia, vai se comer a institución. E senón, finalmente, como decía Mónica antes, comentaba Mónica, os creadores van a sentir realmente que están un pouco loitando sós. Están loitando sós contra os muños de vento. Se non se establecen canles de comunicación estables ou con certa estabilidade entre as institucións que teñen a veces o poder económico para levar a cabo as accións e os creadores, e creadores e a sociedade e a comunidade artística, non vamos a dar solucionados estes problemas dos que levamos falando xa moitos anos, ¿no? Todo isto comezou pois hai 30 anos, cando se empezaron a establecer as políticas culturais, crearonse moitos espazos e moitas estruturas, pero a sensación de desconexión ou desafección sigue aí. E entón é preocupante, eu creo que é preocupante que pasemos anos e que sigamos vendo que non se resolven certos problemas, ¿no? Outra intervención, Santiago, ¿no? Querías... Sí, eu topo que en realidade non hai unha lei para os museos ou unha norma para os museos. O funcionamento dos museos non é específica para os museos. É unha norma administrativa que responde a unha serie de obrigas, traballos, tarefas que non son propias dos museos. Os museos producen, unha unidade administrativa non produce, non fai producción, fai outras cousas. Ese é uno dos temas que na Asociación de Directores de Museos de España, ADACE, se plantexou desde aí xa unos anos. Son conversas nas que museos de moitas, de perfils moi
muy diversos, como puede ser o Magba o Reina Sofía, que tienen una constitución jurídica entre, sobre todo, o Reina Sofía, que tiene una constitución jurídica propia, o Magba, que tiene una constitución jurídica mixta entre o público e o privado, teñen moitas veces os mesmos problemas que teñen institucións como CEGAC, que non ten esa constitución xurídica, e que ten tamén o marco, aínda que é unha fundación. Polo tanto, nos atopamos toda unha serie diversidades de constitucións xurídicas, pero que esas figuras non responden ás necesidades dos museos, do que son hoxe os museos. Os museos, hai 30 anos, eran museos que coleccionaban e que expoñían. Hoxe, os museos son entidades que producen ou teñen que producir pensamento, teñen que producir proxectos, que moitas veces teñen moito máis que ver coa arquitectura, co proxecto industrial, que con un proxecto de obradoiro, como podía ser hai 30 anos. Ese é o que eu atopo que é o problema. O problema é a adaptación das tarefas do museo ao corsé administrativo que non corresponde. Non estou falando de que non haxa transparencia nin control, todo o contrario. O que ten que haber é unha norma que sexa transparente, exixente, de auditoría, de control, pero que estexa adaptada ás tarefas reais do museo. Lo que decía Miguel, que Luis no estuvo con Roberto Varela. Con Roberto Varela estuve yo de vicepresidenta del patronato, fue cuando empezó todo lo de la crisis, pero aún así pudimos hacer bastantes cosas, me parece, yo creo que se trabajó bien. Y después ya con Jesús Vázquez entró ya y con Anxo, ya fue cuando yo fui presidenta y al final de todo. Sí, al final, sí, tienes razón, sí, al final. Yo estuve con Roberto. Y ya después, bueno, pues fue cuando, pues eso, ¿no? Trabajamos con toda la ilusión, pero bueno, tuvimos una serie de problemas, que ahora ya no vienen aquí a cuento. Y lo que sí, pues eso, dejar claro eso, pero sí fue el final. Y dar las gracias a Anxo por también venir hoy, porque era un poco lo que decía Miguel, que era un poco el objetivo, que tú pues escuchases un poco pues a todo el debate y todo lo que la gente pues quería un poco exponer. Pero bueno, bien sabéis es que en este ámbito en concreto, pues, prácticamente a todos los que estáis aquí se vos conoce, quiero decir, no a todos, que hay gente, hay caras que no conozco, pero obviamente a mi interlocución con este sector, igual con el resto de sectores de la cultura, es intensa. Es decir, que no estoy no despacho. Bueno, no despacho también estoy, obviamente, tengo que estar. Pero sabedes que estoy moviéndome y estamos hablando tanto en contextos formales como informales. Es decir, bueno. Eso. Bueno, pues si no hay así más nada, agradecer la presencia de todos vos, dos organizadores, la invitación a venir aquí, mis compañeros de mesa. Muchas gracias. Y a ver si me llevan las cosas, ¿no? Bueno, sabía yo que Anxo me iba.